Bueno, boas tardes a todos e todas. Boas tardes tamén aos que nos están vendo en streaming. Bueno, dá gusto ver así o salón de plenos, non? Tan cheo. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario correspondente ao 28 de novembro deste ano, de 2024, sendo as 19 horas. O primeiro punto da orde do día é a aprobación de actas anteriores. Voulle pasar a palabra ao secretario. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Xa vistedes que hai moitas actas. Isto é derivado do cambio de secretarios, e que quedaron algunhas pendentes e por eso non podíamos traer as outras. Sei que hubo unha pregunta incluso no pleno anterior por que non se traían as actas. Era porque por o programa informático que temos non se poden enviar a asinar as últimas se non estaban as primeiras, e como non estaban as primeiras non podemos mandar as últimas. As mandamos todas, logo de preparalas, incluso axudei bastante a preparalas. Ainda así, se tedes algo que dicir, pois pode quedar pendente algunha cousa ou se hai algún erro que poda haberlo. O sea, eso... Pero nada, son as que vos achegamos. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora, bueno, dase conta o punto 2, dase conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. O punto 3 é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola suministración e cometida á rede xeral de abastecemento de agua potable, así como da conservación de contadores e acometidas a actualización de tarifas para o ano 2025. Bueno, se vos parece, é que despois o punto 4 é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal. Se vos parece, se estades todos de acordo, podíamos debatir as dúas xuntas e despois votámolas por separado, por suposto. Votas isto tamén? Non fai falta votarlo, non? Sí, pois entonces votamos a favor de debatir as xuntas. Votos a favor? Bueno, pois vamos entonces a debatir entonces tanto o punto 3 como o 4 xuntos. Volvo a ler o punto 3, a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola suministración e cometida á rede xeral de abastecemento de agua potable, así como da conservación de contadores e acometidas, a actualización de tarifas para o ano 2025. E o punto 4 é a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 20, reguladora da taxa polo servizo de sumidoiros. Bueno, pois ten a palabra o concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Sí, boas tardes, benvidos a todos e todas. Nada, estes dous puntos xa viñeron ano pasado máis ou menos por estas datas. Bueno, como todos sabemos, a empresa concesionaria do servicio por contrato ten dereito a solicitar a actualización das tarifas en base ao IPC que toca nese ano. Entón, bueno, que nos solicitou para o ano 25 foi a actualización conforme o IPC deste ano, que está nun 2,3. Entón, bueno, o único que se trae é a actualización das mesmas para cumplir con esa parte do contrato. En principio, nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concellera do PSOE, Patricia Lojo. Pois paso a palabra entón a concellera BNG, Amparo. Tampouco. Pois ten a palabra entonces o concelleiro Porto. Sí, perdón. O concelleiro de... Moi brevemente, simplemente decir, bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, que vamos a apoiar a proposta, porque, como acaba de decir o concelleiro de Facenda, un obriga do contrato coa empresa concesionaria, con Viacua. Sí. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, buenas noches a todos y a todas, y realmente nosotros vamos a votar a favor porque es un artículo establecido en el contrato de la concesión en su momento y realmente es la actualización de las tarifas conforme a la legislación vigente. Pois, se vos parece, xa procedemos á votación. Votos a favor? Bueno, perdón,
Vótase primeiro o punto 3. Votos a favor da aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 7. Queda aprobada por unanimidade. E agora votamos o punto 4, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 20. Votos a favor? Pois tamén queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á compra da antiga nave da Adasa na Ribeiriña. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP, Manolo Durán. Bien, buenas noches. Traemos una moción en el sentido de que lo que proponemos es que para revitalizar una zona que siempre ha sido, pues por la falta de espacio, no ha tenido la posibilidad de desarrollarse en el espacio, en sitios de desarrollo municipal y sobre todo permitir que de esa forma la gente y los vecinos de esa comarca y de ese entorno disfrutaran de espacios públicos adecuados a la situación que se merecen, pues, y existiendo ahora la posibilidad, después de que el cierre de la antigua nave de la Onza de Oro, que permitió su derribo y establecer ahí una pequeña zona de recreo, entendemos que es un buen momento, es el momento adecuado para plantearse la adquisición de las antiguas naves de Adasa en el mismo entorno, para a renglón seguido establecer un sitio público de un espacio multiusos que sea diáfano, luminoso, que se permita que sea accesible, derribando parte de las naves y las estructuras existentes, sobre todo todo lo que el perímetro que coincide con el borde marítimo, la zona posterior donde está el camino para hacer ampliar el mismo, hacer una acera, un acceso más adecuado a las calas que allí existen, e incluso establecer un pequeño jardín con árboles frondosos que permitan tener sombra en el verano. Y el resto de la nave, realmente nosotros hemos estado allí con un técnico y realmente se podría posiblemente salvaguardar lo que es la estructura y parte de la cubierta, con lo que permitiría que en el antiguo espacio que era antes el almacén, debido a la altura, gracias a la altura que tiene, establecer pistas polideportivas en temas de ocio, pistas de tenis, de pádel, un rocódromo, permitiría ser muy versátil para que incluso realizar un espacio que fuera para el desarrollo de las actividades de las asociaciones existentes y que permitiría realizar distintas actividades que potenciarían el uso y la vida y la calidad de vida de los vecinos de allí, poniéndose incluso establecer algún tema de hostelería para que sea un lugar no solo de esparcimiento, sino que sirva para tener incluso un parque cubierto, cualquier instalación que sea beneficiosa para los vecinos y que permita revitalizar y sea útil para el día a día y el disfrute de ellos. Por eso lo que proponemos es que se adquieran esas antiguas naves para desarrollar un complejo deportivo de ocio social al borde del mar y que permita cubrir las necesidades de los vecinos, siendo incluso el proyecto después, si así se estima oportuno, pues abierto a un concurso de ideas o con la participación de las sugerencias de los vecinos, pero creemos que hay que aprovechar la oportunidad de la adquisición de ese terreno para potenciar esa zona que hoy realmente carece de un espacio público ajustado a lo que debe ser un entorno precioso y sobre todo para el disfrute de los vecinos de esa comarca que tamén se lo merecen. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Sí, boas tardes. Bueno, o primeiro que quero dicir é que penso que eu particularmente a miña formación política non é sospechosa de non intentar que todas as zonas do municipio estén o mellor posible, teñen os mellores servicios. Sí que é verdad que nesa zona onde se levantan esas antiguas naves e que é unha zona que daría moitos metros cuadrados e podrían facer moitas cousas, pero eu non estou de acordo ca proposta de que sea o Concello que adquira estas naves. O Concello non ten a día de hoxe esa capacidade para facer unha inversión desa envergadura. Non me opoño a que podamos intentalo con outras administracións, pero, bueno, tal como usted o pon aquí, señor Durán, usted debería saber que o Concello, pois, esa capacidade exacta non a ten. Neste primeiro turno, nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concellera do PSOE. Boas noites a todas e a todos. Bueno, pois unha vez máis estamos ante unha moción super bonita, o que nos ten acostumbrado ao Partido Popular a veces,
bueno, pois creemos que un queda ben cara aos veciños e veciñas da Ribeiriña, porque é verdade que é moi bonito todo o que acaba de expoñer aquí o voceiro do Partido Popular, pero a realidade é outra diferente, porque, bueno, aquí no acordo pon adquisición, directamente adquisición das antigas naves. Podía poñer nunha parte do acordo, bueno, que podríamos contemplar nos orzamentos, porque vostedes sabe que non se pode adquirir algo, calquer cousa, sin que haxa unha partida orzamentaria. Nos reunímonos varias veces co síndico, hai un síndico, hubo unha proposta, como acaba de decir o concelleiro de Facenda, inasumible neste momento para o noso concello. Pero tamén sería bo que puxera nestes acordos, bueno, pois, decirlle á Xunta de Galicia que nos fagan unha partida orzamentaria nos orzamentos do 2025 para poder comprar esa nave, cousa que na Xunta de Galicia nos orzamentos a Pobra do Caramiñal casi que nin aparece. E sería ben, porque eu votaría a favor de que a Xunta de Galicia nos axudase para poder comprar esa nave. Eu creo que, non sei con que técnico estuvo vostede ali, pero bueno, que se conserva a estrutura é complicada. Eu non sei se estuvo ali e veu a nave, tal e como está, pero esa é unha actuación moi grande que o Concello non pode asumir. Oxalá pudésemos asumir esa e moitas máis, porque evidentemente estamos de acordo en que habría que buscar un espacio para esa veciñanza, para uso e desfrute e moitas cousas máis, e as faríamos. Pero claro, é que vostedes, como sempre, nos acordos poñen adquirir as antigas naves. Con que a adquirimos? Non se preocupan de buscar os fondos. Vostedes son amigos da Xunta de Galicia, pois vayamos a falar con eles e que nos axuden e comprámola. Eu mañán mesmo estou disposta a acompañalos e evidentemente que a comprala, pero as cousas non funcionan así. Ou ben vostedes non saben como funciona a administración pública, ou bueno, ou como penso é un queda ben cos veciños e veciñas da zona da Ribeiriña. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Moi boa noite a todos e a todas. O Partido Popular, na súa exposición, ao comezar, tuvo un pequeno lapsus, non? E o lapsus foi que empezou dicindo que, bueno, esta zona da nave de Adaxa, da nave da antigua Adaxa, pois sería boa para unha zona que sempre foi, dixo o portavoz do Partido Popular, e aí cambiou, e dixo, bueno, unha zona que necesita servicios. Claro, non acabou a frase, porque se chega a dicir a frase completa, diría unha zona que sempre foi discriminada, e basicamente polos 16 anos do Partido Popular neste concello. E como todos temos a nosa historia, para ben ou para mal, eu quero facer aquí un pelín, se me permite o alcalde, de historia, non? Lembrará aquí todo o mundo que a recuperación do bordo litoral da Ribeiriña, os cartos para acometer esa recuperación dese bordo litoral viñeron dunha enmenda do BNG nos orzamentos do Estado cando gobernaba o presidente Zapatero, que gobernou do 2004 ao 2011. No 2011 entrou a gobernar o señor Rajoy e esa enmenda, ese acordo ao que chegara o Partido Socialista e o BNG naquel momento nos orzamentos do Estado, que era de 1 millón de euros para a recuperación do bordo litoral da Ribeiriña, resulta que cando chegou o señor Rajoy quedou nun queixón. Quedou nun queixón. Daquela non lle interesou ao Partido Popular da Pobra, que por certo gobernaba, verdad, co señor Isán Maceiras, non lle interesou ao Partido Popular da Pobra meterse en camisas de 11 varas co seu presidente Rajoy e dicirlle que a zona da Ribeiriña efectivamente sempre estivo discriminada con respecto a outras neste concello. Bueno, afortunadamente iso co tempo foise recuperando e estamos en este momento donde falta, ninguén di o contrario, donde falta efectivamente unha zona que hai que procurar recuperar. Agora ben, cando falamos, que é do que fala o Partido Popular, o que vamos a votar é adquisición, non di por parte de quen,
pero se supón que por parte do Concello, porque esta moción ya dirixe ao Concello. E di, adquisición das antigas naves de Adasa, esa é a primeira parte. Entón, primeira cuestión que hai que plantear, cando o Concello adquire algo, da igual o que sea, non o adquire o Concello non é un ente abstracto, adquirímolo todos os veciños e veciñas co pago dos nosos impostos. E os impostos dos veciños e das veciñas da Pobra, que somos menos de 10.000 habitantes, dan para o que dan. E evidentemente todo o mundo entende que estamos a falar de unha cantidad en este momento absolutamente superlativa ou excesiva para o propio Concello da Pobra. Outra cousa sería, señor Durán, que vostede nos trouxera aquí unha moción que dixera, máis ou menos, que dixera o Concello da Pobra ten que negociar e ten que tratar de conseguir os fondos con outras administracións para adquirir a antigua nave de Adasa. Eso xa ten outro color, porque todo o mundo entende que é absolutamente inasumible para o noso Concello económicamente. E esa é a primeira parte. Insisto, saliría dos cartos de todos os veciños deste Concello que non dan para moito máis que o que dan na actualidade. E moito menos para unha obra desta, o sea, para unha adquisición desta envergadura. Segunda parte. Ademais de decir adquisición, non se sabe por quen, das antiguas naves de Adasa, ten unha segunda parte que di para desenrolar un complexo deportivo de ocio social, bla, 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 bla. Vamos a ver, cando menos, señor Durán, se usted está na oposición, ten dereito a dar a súa opinión, a do seu partido, para decir, hai que adquirir esas naves e a nós, é dicir, a ustedes, lles gustaría que se dedicase a isto. Pero aquí, se nós aprobamos isto, nos está impoñendo vostede os usos, caso de que a pudésemos adquirir. E claro, nós, dende logo no BNG, somos moi partidarias. Señora concelleira, vaya rematando. Remato, señor alcalde, somos moi partidarias de que os usos os defina precisamente a propia veciñanza, neste caso da Ribeiriña, xunto co goberno municipal ou xunto coa corporación municipal. Vostede aquí xa nos está dando todo absolutamente pechado. Como comprenderá, nós isto nestos termos non o podemos apoiar, entendendo que é unha acción que o goberno municipal xa está levando a cabo, acaban de explicar por parte do PSOE, e entendendo que nós, como goberno municipal, somos os primeiros interesados en que isto se recupere para o público. Máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, Nos Pobra tamén vai votar en contra desta moción, e non porque non valoramos no seu día a adquisición que se valorou, e como decía a concelleira Patricia, pois se falou co síndico, se valoraron as posibilidades, e a verdade é que é unha situación complicada e complexa, non? Parte dunha concesión diferente á da Onza de Oro. Na Onza de Oro, cando devolveron a concesión, tiveron que devolver os terrenos privados anexos que había, por eso hai toda esa gran zona, esa bolsa de terreo na Onza de Oro. Sin embargo, en Adasa, que foi unha concesión máis tarde, posterior, resíase outra lei que non obligaba a entregar esos terreos anexos ao que era a propia concesión. Por lo tanto, costas que a Xefatura de Demarcación de Costas, que foi a xuicio contra os acreedores de Adasa, que eran naquel momento os propietarios da nave, unha vez que Adasa rematou a súa asistencia, perdón, pois o que ofreceron foron 200.000 euros para a adquisición desa nave, e non hubo acordo, non hubo posibilidade de acordo. Primeiro, hai que lembrar unha cousa: o estar en concurso de acreedores, hai un síndico representante e hai unha xuíza que é a que vai a decir se o prezo é o xusto e necesario para que toda esta xente recupere a débeda que tiña a empresa con eles. Eso xa é o primeiro. Que é bastante difícil que coincida con calquera tasación que poda facer o Concello, porque a clasificación dese solo é suelo rústico de protección de costas no noso plan xeral. Antes de que se fixera a obra da retirada da rampla que tiñan diante de Adasa, a servidumbre de protección estaba no límite xusto das naves. Ao retirar a rampla, esa servidumbre de protección se retira 20 metros para atrás, co cal as posibilidades de aproveitamento se reducen. Ahora mismo, parte das naves están dentro da servidumbre de costas onde non se autoriza ningún tipo de intervención nin de construcción. Por lo tanto, aí xa temos tamén unha dificultade. Previsiblemente, existe a obriga de derrubar esa parte da nave, co cal habrá que derrubar toda a nave.
Non sei a primeira noticia que temos de algún técnico ou técnica que diga que se poden recuperar. A nós sempre nos dixeron o contrario. Seguramente se poden facer, porque se poden recuperar as naves dos areos, esas tamén se poden. Seguramente tamén a costa de un investimento moi forte. Non estamos falando aquí xa do custe que teríamos que facer. Se temos que derrubar as naves, temos que facernos cargo de todos os residuos que se generen ali. Acabamos de ver o que acaba de pasar co que fixo Costas, cos problemas que tiveron e as cousas que apareceron soterradas que nin se sabía que estaban. E que xa sabemos que en Adasa sí están. E que son problemáticas. Compramos a parcela e despois temos que ser nós os que nos fagamos cargo de todos os residuos que existen ali. Non é unha boa política. Tamén teño que decir que é certo, e o señor alcalde o sabe, que Costas ofreceuse, non? Se o Concello conseguía a cesión polo menos de parte das naves ou do que fora, se faría cargo de ruílas e de xestionar todos os residuos. Aí temos ese apoio, porque, bueno, a política que ven agora do Estado é de apoiar a regeneración de terreos, como están demostrando no noso Concello, tanto como fixeron nos areos, como fixeron aquí na Ribeiriña. Non é doado. Non vamos a conseguir unha tasación que satisfaga o que desexa o síndico o que autorizaría a Suiza, e o Concello non pode pagar, isto ten que saber a cidadanía, o Concello non pode pagar un terreo ao precio que queira o alcalde ou os concellos do goberno ou a corporación, non pode, porque senón eso sería moi doado para a corrupción. Compro isto a 1 millón de euros cando en realidad costa 100.000 euros. Non se pode facer así, ten que haber unha tasación que diga o precio. Que tasación en súa situación de costas, as posibilidades son moi reducidas. Incluso chegou a falar un momento de falar con urbanismo para ver se nos permitía recalificar a zona que se atopa máis afastada ao mar e poder facer ali algún tipo de aproveitamento que lle permitira cedernos o resto ao Concello, a Costas, e recuperar a zona. Non é nada doado. Agora estamos nunha situación que as naves están a punto bueno, xa está iniciado o expediente de ruína, vamos a dar continuidade moi pronto, e van a ter que facerse cargos propietarios desa nave. Se a nave está recuperada, pois que presenten un proxecto onde sexa, ou o que fagan. O que non poden deixala é tal como está. Eso que quede claro. Hoxe en día, e os veciños e veciñas o saben, señor concelleiro, vai a rematar. Ten habido desprendementos da cuberta, riscos para poder decirlo. Se os vamos o principal responsable son os propietarios. Por lo tanto, o que temos que conseguir agora é que a xente se dé conta, e a Suiza se dé conta de que aí non van a poder sacar ese rendimento que pretenden, e entonces falaremos dunha posible adquisición por parte do Concello, por parte axudado por outras administracións, e Costas que se faga cargo da demolición e da xestión de todos os residuos, que eso realmente é o custe máis grande do que estamos falando aquí e do risco máis grande ambiental e de todo tipo, porque é unha actuación complexa e complicada, como ben saben moitos veciños e veciñas da Ribeiriña, que acaba de pasar cando retiraron o que quedaba da señor concelleiro, remate xa. Sigo despois. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo non sei, es que es curioso, esto es curioso, miren ustedes. Proponemos literalmente, solicitamos al Pleno la adopción de los siguientes acuerdos. Las naves. No sé, les ponemos a la persona. Eso cuando queremos justificar una historia no sé cómo calificarlo, si en detalles o minudencias. Cuando tenemos una propuesta al Pleno es para un acuerdo del Pleno y si proponemos que se adquieran las naves, que las adquiera el Ayuntamiento. Miren, las naves de Adasa valen menos de lo que costó adquirir la Casa de Cadea. ¿Sabe usted? Posiblemente incluso cueste menos de lo que hemos gastado en los últimos años en adecuar el espacio de la escuela unitaria de la Ribeiriña. Eso sin negociar, negociándolo incluso menos. Pero bueno, oiga, lo que hay que tener es voluntad de hacer las cosas. Yo no digo que sea fácil, ¿eh? Pero lo que creo es que, así como antes no existía ese espacio público, hoy tenemos la posibilidad de que esa propiedad que hoy es privada, siempre fue privada, independientemente de que Costas en su momento quiso reclamar una propiedad que no era de él, sea municipal. Oiga, que si después ustedes quieren que hacer pistas de tenis o no están de acuerdo, me parece muy bien, oiga. Como le vuelvo, dije antes, como si quieren hacer ustedes un concurso de ideas y como si quieren derribarlo todo. Pero lo primero es adquirir un espacio que antes no era posible, porque no era público, porque era privado, y hoy tenemos la oportunidad de hacerlo. Y las oportunidades solo ocurren una vez en la vida. Miren, la diferencia de Avanzador es que Avanzador era una concesión espacio público.
A DASA era una instalación construida en un terreno privado. La concesión caducó, no, perdón, es un terreno privado determinado por la justicia porque, oye, Costas peleó, menos la parte que Costas se sacó, el resto todo, no, oiga, hay una sentencia judicial que dice lo que es privado. No hace falta que me lo explique, porque si no Costas ya lo hubiera derribado igual que derribó la está zona na que súa era palabra o PP. Pero bueno, miren, yo creo que no es un tema de... Yo no estoy aquí para los matices de... O la propuesta no está para los matices de si la financiación... Son ustedes los que gobiernan. Nosotros traemos propuestas para hacer cosas en nuestro municipio. Que no es que cueste dinero, sí. Pero ustedes tienen la decisión de decidir en qué lo invierten, ¿eh? Lo puedo decir. Ustedes decidieron, por ejemplo, la Casa de la Cadea, y está ahí la Casa de la Cadea. Decidieron Castro da Croa, el Castro da Croa. Deciden tener naves alquiladas. Sí, eso es su política. Lo que sí es cierto es que creo que los señores de la Ribeirinha se merecen, no porque estuvieran discriminados, sino porque antes no había posibilidad de tener ese espacio público donde hoy existe. Hoy existe la posibilidad de tener un espacio que antes estaba utilizado en los dos márgenes. Hoy existe la posibilidad y por eso hay que tener empeño y ambición en hacerlo. Hay que ser ambiciosos. El coste económico de la adquisición es asumible, porque han adquirido ustedes cosas mucho más caras. El proyecto será dificultoso, que habrá que buscar ayudas de otras administraciones. Para eso están ustedes gobernando, para buscar ayudas de otras administraciones. Ahora, si no quieren el proyecto, no lo quieran, pero no se pongan disculpas de la financiación, que si hay que incluirlo en los presupuestos, oiga, es que es normal, hasta ahí llego, pero que haya que incluir una partida presupuestaria, oiga, pero quien hace los presupuestos son ustedes, no nosotros, Si el acuerdo se adopta de que se compre, tienen ustedes que abrir una partida presupuestaria para la compra, sin duda, pero eso ya es su responsabilidad después de que el acuerdo se apruebe. También, si quieren, les traigo ya el proyecto antes de empezar, porque ya nos lo han dicho en otras ocasiones, oiga, ya hemos, sí, hombre, claro, nosotros, no, claro, por eso, para justificar el que no se hagan las cosas es muy fácil buscar disculpas. Le vuelvo a decir, esto es muy sencillo. ¿Queremos que en esa zona se haga algo interesante y fructífero para los vecinos o no? ¿Que eso supone trabajo, implicación y buscar financiación? Sin duda. Pero, oiga, la posibilidad existe. El precio económico de adquisición es más que razonable. Las posibilidades de hacer cosas, miren, ampliamente. Vaya rematando, por favor. La estructura, miren, habrá cosas que se podrán conservar y otras no, pero yo le digo que la estructura del almacén y la cubierta, que está hecha recientemente, y la prueba está que, oiga, ha aguantado todo lo que ha aguantado después de estar 10 años cerrada. Que se puede aprovechar, sin duda. Que se pueden hacer cosas, sin dudas. El problema, lo que falta es voluntad e incluso actitud. E incluso ambición, que es lo que ustedes, oiga, que tratan de justificar. Y yo vuelvo a decir, creo que señor el proyecto consejero, es interesante, por favor. Y hay oportunidades que solo pasan pocas veces en la vida. Y el único terreno que hay en esa zona para desarrollar un terreno público con esas características es esa. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda, Eloi Sobrido. Ben, nada, moi breve. Eu cada vez que veño a un pleno municipal teño que dicir que sempre presento algunha cousa do señor Durán, porque o señor Durán, con cero experiencia na administración, resulta que xa é registrador da propiedade e xa hasta nos dá ele xa o xustiprecio de calquer cousa. É dicir, eu a verdade é que, vamos, alguén me ten que explicar como alguén que con cero experiencia tramitando un expediente de compra nunha administración é capaz xa de decir un xustiprecio e decirnos ao resto como temos que facer. Eu a verdade, mira que levo anos traballando na administración e eu ainda, oye, estas cousas que se aprenden solo aquí neste pleno da Pobra do Caramiñal. Eu volvo a dicir o mesmo que dixen ao principio, eu non me opoño en que as parroquias teñan os mellores servicios posibles, pero sempre cando a disponibilidade presupuestaria do Concello pois sexa posible. O das naves non se adquiren así como indo ao supermercado, como usted pretende facernos pensar, señor Durán. Hai que abrir un expediente, un xustiprecio, ver se é factible ou non e adquirilas, e despois, home, eso de que usted di que se pode conservar algunha, mira, perdone que lle diga, porque nós temos ido aí cun arquitecto, nos di que para nada, e incluso Costas nos ten dito que tamén teñen mirado esa opción, é que nada de nada. O sea, eu non sei con quen foi usted, o sea, non sei que amistade estará usted en arquitectura, pero bueno, me parecen peligrosas para afirmar esas cousas. E despois do resto das cousas que pide aquí, bueno, eu xa lle digo,
Si ese terreno, pois en algún momento pode estar, porque así Costas, Señor pois concelleiro, vaya sí, rematando. remato, Costas, pois somos capaces de telo como fixeron nesta última actuación, pois si se pode mirar de nós como concello, pois si poñer algunha cousa, xa sea deportiva ou do que sea, pero bueno, xa lle digo, non me a adquisición por parte do concello, pois eu lle teño que dicir que non. Bueno, xa lle digo, me sorprende as afirmacións que usted fai. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concellera do PSOE. Pois sí, señor Durán, sería moi sencillo, como a que me acaba de decir hai un ratiño. Sería moi sencillo. Cando gobernaba o Partido Popular no Estado, cando gobernaba o Partido Popular na Xunta de Galicia e cando gobernaba o Partido Popular no Concello da Pobra do Caramiñal. Houbese sido moi sencillo adquirir e facer toda a actuación que se fixo na Ribeiriña. Pero mira ti, señor Durán, como tuvo que vir un goberno do Partido Socialista a facer a actuación que se fixo na Ribeiriña. Con 3 gobernos do Partido Popular, sí, dalle a cabeza porque é así. Vale, porque é así. O goberno do Estado acaba de invertir na zona da Ribeiriña e cousa que o Partido Popular non o fixo cando tiñades todo a favor, tiñades os 3 poderes para poder adquirir e poder facer e poder desarrollar ese proxecto que necesitan tanto os veciños e as veciñas. Como se nota que vostedes están na oposición e non no goberno? Porque que nos digan que é máis barata que a Casa da Cadea é porque non teñen idea nin canto costou a Casa da Cadea nin en canto están valoradas esas naves, porque entonces os datos non cadran e as matemáticas son bastante sinxelas. E si, nos din vostedes que traedes propostas que creo que non teñen nin idea de como se gestionan. Nós estamos traballando e tuvemos as reunións pertinentes para poder valorar a adquisición de esas naves. Claro que estamos aí e claro que o queremos intentar, pero o que non podemos é venderlles fume a esta xente e decirlle que a vamos a adquirir e traer unha moción moi bonita para contentar os veciños e veciñas e que simplemente se quede en palabras. Sí, ahora mismo. Pero nós somos un pouco máis realistas. Entonces, como non lle vamos a vender fume, non lle podemos decir que a vamos a adquirir, porque non o sabemos se a vamos a poder adquirir. Ahora que sí está na nosa ideoloxía. Pero mira vostede que bo punto de encontro sería, verdade, o Estado con Costas que se ofreceu a que se o Concello pode adquirir, pois sería un bo punto de encontro entre o Estado e a Xunta de Galicia de facer eso, que a Xunta de Galicia nos axude, nos a compramos, o Concello tamén invirte, o Estado tamén, pois mira, sería un bo punto de encontro, podémonos todos poñer a traballar mañán neso. O sea que, bueno, eu creo que teñen que ser vostedes máis serio como oposición e non vender cousas que non son tan doadas e tan fáciles de xestionar. Moitas gracias. Señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Señor Durán, este é un pleno municipal e aquí pódense vir a facer propostas como fan vostedes e como facemos os demais. Agora, o que non se pode vir é facer demagoxia. Claro, porque vir a decir aquí que esas naves están por baixo do prezo do que custou a Casa da Cadea ou por baixo, incluso, dixo vostede, do que custou a rehabilitación da Escola da Ribeiriña, realmente iso non responde a nada que non sexa absoluta demagoxia pola súa parte. Por outra banda, insisto, tan demagóxico é que a pregunta é: vostede está en contra de que o Concello comprara a Casa da Cadea? Vostede está en contra de que despois de 16 anos de goberno do Partido Popular neste Concello tiveran que ser outros e outras, despois deses 16 anos, os que tomaron, e perdóneme a expresión que non é moi acaída incluso para decir eu, pero que tomaran o toro polos cornos e acometeran as obras que se acometeron na Escola da Ribeiriña, que gracias a acometer esas obras hoxe hai un local social decente para os veciños da Ribeiriña. Está vostede en contra? Entón, non faga comparacións odiosas, que diría o outro, non? Mire, eu voulle facer unha proposta en positivo, porque nós tamén queremos que esa zona sea pública, díxenllo na nosa primeira intervención, e voulle facer unha proposta en positivo. Partindo da base, que ao mellor é moito partir,
pero partindo da base de que vostedes son conscientes de que o Concello adquirir iso é inasumible. Partindo desa base, eu fago a seguinte proposta. Nos orzamentos do Estado do ano que ven, que o Partido Popular no Congreso dos Diputados presente unha enmenda a eses orzamentos, se é que non o recollen os orzamentos, para que Costas adquira esa nave e, evidentemente, faga as obras a continuación. Aquí o BNG xa se pode comprometer a que o ano que ven nós presentaremos esa enmenda aos orzamentos do Estado. É vostede capaz de comprometerse a eso? Insisto, claro, hai que partir da base de que o Concello, é dicir, os 9.000 e pico de veciños que somos neste Concello, non nos dá para comprar esa nave e facer todas estas cousas que vostede nos propón aquí. Insisto, gustaríame moito que respondese. Está disposto vostede a presentar no Congreso dos Diputados o seu presidente Feijóo and company unha enmenda aos orzamentos do Estado nese sentido? Nós, a nosa palabra queda aquí comprometida hoxe de que así o faremos. Mais nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Eu non sei de onde saca o prezo, desde logo, ese suposto prezo. Mire, suelo de rústico de protección de costas. Se o pagamos ao doble do que pagaron vostedes a adquisición dos terreos para a depuradora, se o pagamos ao doble, pasaron anos, vamos a pagar ao doble, sale 69.000 euros utilizando os 2.300 metros. 69.000 euros. Que non podemos, porque xa dixen antes que gran parte desa superficie está afectada agora pola zona de servidumbre, pero que ainda así, eso non vale. Non é iso a cuestión, e o tratei de explicar antes. Ainda que o síndico se poña de acordo e os acreedores se poñan de acordo nun prezo determinado, quen ten que aprobar iso é a Suíza. A Suíza que leva o asunto. E ten que dicir, este é un prezo válido para isto, porque vai servir para compensar esas débedas. Por lo tanto, ninguén sabe cal é o prezo real desas naves hasta que se lle presente a Suíza, e que o sepa non se presentou nunca, vale? Entón, non veña aquí você dicindo cal é o precio nin cal deixa de ser. O prezo, hai un que piden os acreedores, hai un ao cal o Concello pode chegar, e habrá outro que diga a Suíza se é válido ou non é válido. E aí ven a dificultade. A ver se o entende dunha vez. A dificultade está que a tasación que faga o Concello sempre vai a ser moi baixa para poder compensar os acreedores. Nunca lle vai a servir ao síndico nin aos acreedores e seguramente pois tampouco lle vai servir, por suposto, a Suíza. Aí ven a dificultade de poder comprar esta nave de maneira sinxela. Vale? E vostede obvia por completo o feito de ter que retirar todos os residuos que hai ali. Porque non estamos falando do precio solo da nave, xa o dixen antes. Os residuos que hai ali de hidrocarburos, de sustancias químicas e de todo tipo. Ali o único que retiraron, evidentemente, foi o que se podía vender e se obtiña un precio por él para intentar compensar a estos acreedores. Pero ese é o problema que hai nesta situación. E non é que nós non teñamos ganas de adquirila ni que desaparezca ali. Por suposto que queremos facelo. Se falou con un grupo empresarial que tiña interés, que quería montar ali unha residencia para maiores, e nos parecía un proxecto interesante, sempre que eso implicaba devolver a fronte da costa, con uns márgenes de 20-30 metros e facer o edificio arriba, a altura máis ou menos onde están as vivendas. Nos parecía un proxecto interesante, dinamizador da zona con postos de traballo. Non foi adiante, non foi posible, porque claro, obrigaba a unha modificación urbanística que nós non podemos garantizar como Concello, porque ten que aprobar a Xunta de Galicia e Urbanismo. Nós non lle podemos decir a ese inversor que vamos a conseguir eso porque non é posible. Entonces é un pouco a pescada que se morde a cola, como se suele decir. E por eso digo que non é un problema de fácil solución. O camiño, agora que vamos a ter que seguir, é declaración de ruína, e entonces veremos que fan os acreedores, que fai o síndico, que fai a Suíza, e que se den de conta do problema grave que teñen sobre as mans. E insisto, vostede di que é recuperable a nave, será recuperable, pero claro, hai que sumarlle. Entonces, de canto estamos falando aquí? De 400.000 euros, 500.000 euros, 1 millón de euros? De canto estamos falando aquí? Por que temos que asumir o Concello ese traballo? O mellor para nós é que ao final cedan, vendan por un precio razonable
e Sesa Costas o que se encarga da demolición das naves, se recupere o espacio público e despois ali saberemos efectivamente que facer, se construimos un centro social, pistas de tenis ou plantamos carballos. Pois sí, nós tamén queremos e desexamos aproveitar ese espazo público. Pero nada é tan fácil como parece e vostedes están sempre, porque estou recordando, e perdón, señor alcalde, o que me decía no pleno anterior. 8 anos sin facer nada nas naves dos Areos. As naves dos Areos non se podía facer absolutamente nada hasta que se recuperaron as concesións. Ou non o sabe vostede? E iso foi no último mandato xa máis que mediado. Durante os primeiros 6 anos non podemos facer nada. E incluso xa tínhamos o traballo orientado que xa tínhamos o proxecto preparado, por si tínhamos que solicitar a concesión. E vostede, 8 anos sin facer nada. Mentira, mentira. Vaya, vale, matando... eso foi mentira o que hizo no outro pleno. O que pasa é que, como digo final, no último turno de palabra, as súas prácticas democráticas de guardar bazas para despois non poder responderlle, pois eu respondo neste pleno. E aquí pasa o mismo. Traballamos e nos reunimos, tanto eu como o actual alcalde, como o concelleiros e concelleiras deste goberno, para intentar recuperar esa zona, pero non é un expediente doado. Como tamén traballamos para recuperar o Hospitaliño, por exemplo, e tamén un expediente complicado. Perdón. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP para rematar xa esta pequena discusión. Bueno, miren, es curioso, es decir, yo no he dicho que fuera fácil, pero es que las cosas hay que hacerlas. Creo que el objetivo es doado, que es necesario, que esos vecinos se lo merecen, porque parece que, oye, no merecen el esfuerzo y el sacrificio, pero bueno, oiga, es cosa suya. Yo no he dicho cómo tienen que hacer las cosas. ¿Qué para eso gobiernan ustedes? Para eso ustedes responsablemente, me supongo, han asumido esa responsabilidad. Miren, le digo la tasación porque es que a mí me lo han ofrecido. Y por menos de 100.000 euros se compra eso hoy en día. ¿Sabe usted? Si quieren, ¿eh? Y si no quieren, no la compren. Fíjese usted, y la Casa de la Cadea, mire, costó 140 y pico mil euros, ¿vale? O sea, aquí se hizo en 150.000. ¿Perdón? ¿Entiende? No, parece que aquí solo saben ustedes. Mire, yo no le tengo que proponer a nadie que haga enmiendas en el Congreso de los Diputados. Yo tengo que proponer aquí, en este ayuntamiento, propuestas para hacer. Si ustedes no quieren comprarla, no la compren, oiga. Si ustedes necesitan, entiendo que es un proyecto ambicioso y que va a requerir financiación y que ayudas, pero para eso están ustedes gobernando. Porque parece que ustedes gobiernan, pero oye, que hagan las cosas los demás. No, es que son ustedes los que están gobernando. Y es más, yo no quiero que lo compre demarcación de costas, ¿eh? Yo quiero que lo compre el ayuntamiento. Porque en cuanto lo compre demarcación de costas, Costas va a poner lo que él quiera. Y va a ocurrir como ocurrió en la Ribeiriña ahora, que hemos eliminado cosas que podían ser útiles. Y es más, y les recuerdo, señora Patricia, oye, el paseo de la Ribeiriña lo construyó el Partido Popular, sí, gestionación del Partido Popular. Perdón un momento. Sí, no, claro. La recuperación de la concesión del lanzador y la demolición se hizo gobernando el Partido Popular, ¿eh? Porque parece que, oiga, no sé qué han hecho ustedes. No. Si esto es, parece que ustedes son los que hacen todo. Pero miren, que va a ser costoso, sin duda. ¿Que es un proceso ambicioso? Sí, pero yo creo que las cosas para empezarlas hay que empezarlas, ¿eh? No, ya veo que la está empezando. Por favor, está no seu turno o PP. Vamos a deixar que remate. Es decir, yo creo que está claro que ustedes lo de la adquisición no lo ven, no saben cómo van a hacer y que están esperando que otros les resuelvan el problema. Miren, el precio es asumible, la gestión se puede hacer, la recuperación de parte de las instalaciones es factible y ustedes verán lo que hacen. La responsabilidad es suya. Los perjudicados o los beneficiados son estos señores, que tienen derecho, como todo el mundo, a eso. Y sobre todo ya no solo ellos, porque miren, la verdad es que es un espacio que sería de todos y que si conseguimos dinamizarlo sería un sitio bonito para ir a pasar un buen tiempo. Ahora, está claro que, oiga, todos buscar excusas para no hacer lo que tienen que hacer, que es hacer las cosas. Esto no es un problema de dinero. La adquisición de esas naves no es un problema económico, porque si me dicen ustedes que el problema de este ayuntamiento son 100.000 euros, oiga, hemos gastado en alquiler de la nave de obras mucho más en los 5 años que llevan ustedes de alquiler. Hemos gastado más casi en alquiler en el coche de la policía local. Hemos gastado más en muchas cosas que al final tienen menos rendimiento. Pero oiga, ustedes mismos, si el problema es ese, oiga, que el proceso administrativo sea el que sea, ¿vale? Pero lo que hay que tener voluntad de superar las cosas. Mire, piensa en pequeño y conseguirán cosas pequeñas, piensa en grande y conseguirán cosas grandes. No hay más que eso. Esto es lo que hay. Y antes de rematar, yo, oiga, no es porque tal, sí que
había un vecino que tenía intención de decir algo, no sé si es decir, sé que formalmente no es posible, pero no sé si hay opción de que le dejen exponer su idea, su visión del tema o la opinión de los vecinos, antes de proceder a la votación del mismo. Non sei. Mira, en realidad non pode participar sin haber pedido antes o sea, facelo de forma reglamentaria. Únicamente a final de pleno, si quere esperar a ese veciño ao final de pleno, pero ahora no medio do pleno non hai un regulamento e non se pode participar. Ahora ben, antes de proceder a votación, aquí non. Antes de proceder á votación, sí que me gustaría dirixirme á xente que veu hasta aquí. Bueno, agradezo e desde logo dá gusto ver así a sala de plenos chea, non? Entonces, ainda que non acostumbro a falar antes da votación, cando non me afecta ás concellerías que levo, sí que me gustaría dicirvos unhas palabras porque, evidentemente, pois, polo menos, ter unha deferencia hacia todos vós, non? Vamos a ver, xa se dixeron aquí moitas cousas, eu penso que quedou bastante claro o tema, pero si vou insistir en unha cousa. Primeiro, sí, probablemente o que di o señor concelleiro do PP é verdad, ao mellor podía ser asumible ese precio que di. Ora ben, ese precio habería que ver o que di a Suiza, como dixo antes o concelleiro, non é o que piden o síndico e as persoas afectadas en este caso, senón que ese prezo ten que ser en todo caso decidido por unha instancia que en este caso é a Suiza. Segundo, vamos a ver, non se trata só de adquirir. Si vale 80.000 euros ou non, bueno, sí, pois pode ser asumible, o mellor por o Concello, facendo un esforzo, non o sei, pero o problema, como quedou aquí xa bastante claro, é todo o que pode haber debaixo de esa obra. O sea, aí, mira, eu o sei porque se atopou, bueno, seguramente todos os veciños o saben, daqui da Ribeiriña, o bidón que se atopou, por exemplo, que provocou un verquido nas terras, levar esas terras, tratalas, supuso 200.000 euros. Solo a contaminación desas terras. E o responsable, evidentemente, é a persoa que está aí facendo, pois, ou tirando a obra, ou facendo, ou extraendo, pois, pois, o piso mismo, ou calquera cousa, non? O sea, é moi perigoso, é moi costoso, seguramente, é un proxecto, ademais, desde logo moi complexo, como para que poda un concello a arriscarse a tomar aí unha decisión dese tipo. Si tamén me gustaría decir outra cosa, o Pleno pode aprobar isto. Mira, para nós o máis fácil aquí era dicir, de acordo, e aí quedaba o tema, porque unha cousa é que se diga de acordo e despois non se faga nada, porque evidentemente despois levar adiante todo isto é moi complicado, e outra, ser responsable para con todos vós e decirvos e contarvos todos os problemas que hai, que é o que se vos estuvo dicindo aquí. Eu, de todas formas, si podedes estar seguros dunha cousa, e quero que vos vaiades de aquí con esa sensación. Este goberno municipal, eu penso que deixou ben claro que a Ribeiriña é unha zona que desde logo nos preocupa moito e desde logo ides a ter sempre todo o noso apoio e vamos a intentar sempre facer o máis posible, desde logo na medida en que podamos, para que esteades o mellor posible, tanto os veciños e veciñas como o mismo lugar da Ribeiriña, pois podan ter todas as cousas que realmente merecedes todos vós, non? Que si, en eso penso, é no único que penso como concelleiro do PP, que son os veciños e as veciñas da Ribeiriña, si son os que merecen a pena. Decirvos eso, que este goberno vai a facer todas as medidas
que poda e que realmente consideremos que se deben facer en este caso para conseguir que esas naves, pois ao final, sean tiradas, porque eu creo que eso non é en absoluto aproveitable de ninguna maneira. Seguramente eso teña que ser tirado, recuperar ese espazo, e desde logo, bueno, pois empezaremos por lo que acaba de decir agora tamén aquí o concelleiro portavoz de Nos Pobra, non? Por empezar polo expediente de ruína, bueno, ir dando os pasos necesarios para poder proceder ao derribo desa estructura e despois, bueno, pois crear aí o espacio que realmente pois merece a Ribeiriña. E nada máis, eso é o que vos podo prometer, que en eso estamos de acordo todo o goberno municipal, non? Que vamos a intentar por todos os medios tirar para adiante con ese tema. Non podes, porque mira, me gustaría que puderas, pero hai unha normativa, un regulamento, e se queres esperar ao final, pois podes esperar e ao final si poderás falar, vale? Bueno, sí, pero cando lle corresponde é según o que non nos podemos saltar é un regulamento xa establecido. Eso é así. O sea, si se pedira, hai unhas normas, se ao mellor vos asesoraran ben no sentido de que tiñades que pedir o turno antes do pleno, con unha antelación determinada e por escrito, para a próxima vez, pois seguramente, e só tendes que pasar por aquí, a miña secretaria ou calquera, vos asesora de como ten que ser, se a próxima vez queredes participar no pleno. Bueno, pois imos a proceder logo á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois a moción queda rexeitada por 6 votos a favor e 7 en contra. Vamos a pasar agora ao punto 6, que é moción do Grupo Municipal do PP relativa ao desmantelamento da seguridade preservada pola Garda Civil na provincia da Coruña. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Sí. Mira, por favor, primeiro lea e despois a presentas, non? Claro, non, que lea a proposta e logo presentas a emenda, non? Primeiro... Todos. Bueno, mire, por favor, mire, por favor... Sí, bueno. Leemos a moción. Sí, leemos a moción primeiro, sí, que eu creo que realmente é o que ten máis lógica, non? Leer a moción e despois emendala. Bueno, pois... Sí, vamos entón a... Ten entón agora a palabra... Bueno, sí, salín a moción, non? Sí. Pois ten a palabra agora o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, el Partido Popular lleva tiempo trabajando para conseguir que la seguridad se siga manteniendo, se mejore y sobre todo garantizar el bienestar y la seguridad de los vecinos. Lo que vemos es que las decisiones del Gobierno de España no están siendo eficaces en esa medida de acrecentar la seguridad del ciudadano. Cada año suben el número de delitos y cada año bajan el número de miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado.
En Galicia pues se incrementaba, como todos poden saber, e hai datos aí máis de un 3% cada año, e determinados delitos incluso un porcentaje mucho más alto de eso. Creemos que parte de ello es por la política que se sigue en cuanto a las sanciones y a las penas, y también por la falta de medios. Por eso entendemos que en los municipios pequeños del rural, como es en nuestro caso, la orden del 25 de 2023, del 28 de diciembre, va a establecer que en un periodo de tiempo va a provocar que se cierren varios puestos auxiliares, incluidos 4 en la provincia de La Coruña, y uno de los cuales es el de nuestro municipio. Por eso nosotros lo que proponemos es que ante ese planteamiento de reducción de medios y sobre todo en el que nos atañe a nosotros, que es el cierre del puesto auxiliar del que disponemos hoy, lo que proponemos es una moción donde se inste al Gobierno de España a reconocer y reforzar la labor que realiza la Guardia Civil, a establecer una colaboración efectiva entre los concellos de la provincia de Coruña para asegurar la adecuada protección de seguridad ciudadana, que se haya garantizar la atención presencial de los cuarteles durante 24 horas, algo que también se quiere cambiar en esa directiva, evitar el cierre de cualquier puesto en la provincia de La Coruña, reforzar de manera urgente los puestos de la Guardia Civil en todas aquellas áreas que carecen de policía local, cubrir todas las plazas vacantes en el catálogo de puestos de trabajo y desenvolver un plan de incentivos profesionales y económicos para atraer agentes que realmente hoy no vienen a nuestra comunidad por la distancia y sobre todo por la lejanía. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, pasamos dunha moción... Sí, perdón, ahora emenda, sí. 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 Bueno, pois ten agora a palabra o señor concelleiro de... Bueno, a emenda agora? Sí, agora léese a emenda agora. Se acepta, xa podedes debater completamente con coñecemento. Se non aceptan, pois seguidos o debate. Bueno, pois vamos a proceder a ler a emenda. Que proponga la enmienda, ¿no? Si non sabéis que vai a emenda, se se acepta, non? Bueno, vamos a ver, vamos a proceder primeiro a ler a emenda, por favor. Señora concelleira, lea a emenda. Como alcalde a máxima autoridade neste pleno, pois eu fago o que di o señor alcalde. A nosa emenda di o seguinte, logo xa explicarei no meu turno. Instar a Xunta de Galiza sustituir o texto dos acordos que propón a moción do Partido Popular polo seguinte texto. Instar a Xunta de Galiza, primeiro, a creación do Corpo da Policía Galega como corpo de seguridade integral no que, en función das competencias que vai asumindo, se poidan integrar os moitos asentes da Garda Civil galegos que están fora de Galiza por non poder obter destino aquí. Segundo, a que, no prazo de 6 meses, elabore un informe sobre a organización territorial e funcional necesaria para garantir unha axeitada prestación en Galiza dos servizos que teñen atribuídos as forzas e corpos de seguridade, así como do número de efectivos necesarios para atendela, unha proposta de mellora dos recursos e medios necesarios para a prestación do servizo, así como das condicións sociolaborais das traballadoras e traballadores ou que injustificadamente puideran restringir os seus dereitos. E, por último, nese informe, medidas para facilitar o retorno de profesionais galegos que actual e involuntariamente permanecen fora de Galiza para contribuir a mellorar a calidade do servizo que presta. Logo explicarei máis polo miúdo. Mais nada. Vale, pois
Vamos a proceder entonces a votar a emenda. Sí, mire. Mire, a ver, le voy a dar la palabra al secretario. Sí, venga. Voume explicar. Vos presentades unha moción íntegra, con texto. Eles achegan unha emenda. Podedes aceptala ou non. Se non aceptades, de que se vote, poderíase aprobar emendado, pero en todo caso, para saber tamén se aceptades ou non. Me explico? O sea, eso como se fai. Non? Bueno, pois votado ao final, a mí... Bueno, vale, vamos a proceder... Vale, vamos a proceder entonces, votamos a emenda ao final, e vamos a proceder ahora aos turnos de debate, vale? Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. No, era de Vips, o primeiro, non? Sí, xa estou perdido. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, nada, moi breve. Bueno, pasamos dunha moción que ten que ver co municipio a un clásico, unha genérica. Bueno, por non perder as costumbres. Bueno, non me vou a meter en toda a moción, porque aquí mezclase de todo nesta moción. A verdade que é curiosa. A min o que si me fai máis gracia é no único punto que fala do noso municipio, que din que hubo un aumento das cifras de delitos cometidos, pero na última reunión de seguridade que tuvo o alcalde como concelleiro de seguridade, xunto ca Garda Civil, ca Policía Local, non salía este dato en ningún lado. Entonces eu non sei onde quitan os datos, tampouco sei onde quitan, xa mo explicará en todo caso despois o voceiro, de onde sacan que se vai desmantelar ou aquí o posto aquí da Garda Civil, cando está funcionando pois bastante ben, con bastante colaboración por parte da Policía Local. Entonces, bueno, neste primeiro turno nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra agora a señora concellera do Sore. Bueno, decía hai un anaco, o portavoz do Partido Popular, que o Partido Popular leva tempo traballando. E que, bueno, me gustaría saber, que non o citou, canto baixou en efectivos o goberno de Pedro Sánchez, porque falou deso, pero non dixo a cifra. Porque, mire, eu teño aquí uns datos ben diferentes ao que vostede viña dicindo, aunque vostede non falou de datos, por eso lle digo si ten aí as cifras, porque, mira, entre os anos 2012 e 2018 sabedes quen estaba gobernando, verdad? O Partido Popular. Pois se perderon en España máis de 13.000 efectivos das forzas e corpos de seguridade do Estado. Durante ese período as plantillas disminuían a un ritmo de máis de 1.800 axentes por ano, fundamentalmente debido a unhas convocatorias mínimas que non cubrían a xubilación dos efectivos. Por exemplo, no caso da Garda Civil, as plazas ofertadas foron 134 no ano 2013, 159 en 2014 e non superaron as 1.000 plazas convocadas hasta o ano 2016. Desde o ano 2018, este goberno que está presidido por Pedro Sánchez, ese presidente que vostedes tanto odian, está realizando un esforzo, en vez de, como din vostedes na moción, que me parece, bueno, me parece tremendo que utilicedes esta frase, que o goberno está desmantelando a seguridade do noso país, en fin.
Pois, lle vou dicir, este goberno está realizando un esforzo adicional extraordinario debido a todas as políticas que viña facendo precisamente o Partido Popular para recuperar as plantillas policiales. Gracias a este esforzo deste goberno de Pedro Sánchez, Galicia alcanzou, ao final do 2023, o maior número de efectivos da Policía Nacional e da Garda Civil da súa historia. No 2023, con un goberno socialista e co presidente Pedro Sánchez. No que respecta á Garda Civil, a plantilla en Galicia se sitúase en torno aos 5.300 axentes. Esta cifra é un 7,8% superior a que se rexistraba na legislatura do Partido Popular. Entonces non sei onde vostede ve que se está desmantelando a seguridade do noso país. Este 7,8% é un reflexo do impulso decidido do goberno de Pedro Sánchez para recuperar unhas plantillas afectadas por anos de recortes presupuestarios e da ausencia de reposicións adecuadas. Este número é superior incluso a outro máximo alcanzado en diciembre do 2011. O propósito do goberno, deste goberno de Pedro Sánchez, é seguir aumentando o personal. Actualmente a taxa de reposición dos corpos policiais é do 125%, que os convirte no colectivo de empleados públicos aos que se lle aplica a maior taxa de reposición. Isto significa que cada ano vaise convocar un número de plazas maior ás vacantes producidas no ano anterior. Mostra dese compromiso a convocatoria de emprego público do 2024, que suma 2.721 nova plaza para a Garda Civil, o máximo registrado hasta esta data. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Bueno, señor Durán, sinceramente, eu decir por escrito, non é un mitin do Partido Popular ali, cos seus, non, por escrito, nunha moción do Partido Popular que en Galiza a criminalidade aumentou de xeito importante. Referirse ás infraccións na provincia da Coruña e a continuación, por escrito, decir que este incremento de criminalidade e das infraccións na provincia da Coruña débese, entre outras cousas, as políticas que favoreceron a impunidade en delitos como a ocupación, as agresións sexuais coa lei do sí a sí, ou a amnistía, de verdad, é que é para enmarcar, sinceramente. Se non fora para chorar é que nos reiríamos bastante. O sea, vostede está achacando o aumento de criminalidade, según vostede está o achacando a todas estas cousas, a amnistía, a lei do sí ao sí, de sí e sí, en fin, a inflación, pon máis abaixo, que non toma medidas o goberno do Estado. A ver, sinceramente, con esta exposición de motivos casi non dá gana de ler os acordos que propoñen, pero en todo caso, eu quero me referir a que a organización e distribución territorial que temos actualmente da Garda Civil no noso país, en Galiza, non só, efectivamente, non supón, como lle acaban de dar as cifras, eu teño aquí as mesmas porque son as do Ministerio, que son as que existen, non só non supuxo a reducción de servicios, pero sí que recoñecemos que é unha organización e unha distribución territorial absolutamente obsoleta e anticuada. Ahora, a reorganización territorial foi diseñada polo propio goberno de Mariano Rajoy. É que, claro, se non sabemos de onde vimos, non sabemos a onde queremos ir. É que isto que temos na actualidade foi diseñado, igual que os grandes recortes que lle acaban de ler, tamén, bueno, porque claro, Mariano Rajoy non só recortou en médicos, en enfermeiras, en profesorado, en política social, tamén recortou en Garda Civil, non? Entre outros. Bueno, pois, señor Durán, isto que temos en este momento é certo, é de Mariano Rajoy, e de momento o goberno do PSOE de Sumar aínda o manteñen. Claro, nós pensamos que hai que modificalo. En todo caso, para nós, e deso vai a nosa emenda,
é importante que o Goberno da Xunta de Galiza desenvolva a lei. E a lei, o que di, entre outras cuestións, é que se contempla a existencia de corpos propios nas comunidades autónomas. É dicir, corpos propios de seguridade. Unha policía galega, unha policía autonómica como teñen outras zonas do Estado. E nós o que propoñemos é que, como a lei o permite, como o Goberno galego empezou a desenvolvelo no ano 2007, cando non gobernaba o Partido Popular neste país, e despois chegou o Partido Popular e evidentemente non quiso saber nada deste tema, o primeiro que lle propoñemos na nosa moción é que a Xunta de Galiza se preocupe por desenvolver esta transferencia. O sea, por exixir esta transferencia e por desenvolvela. Crear un corpo de policía autonómico. Porque eso permitiría, entre outras cousas, que agora non se pode, eso permitiría, entre outras cousas, que a Garda Civil, que está en outras zonas do Estado, involuntariamente, que quixera vir, pois pudera facelo. E, entre outras cuestións, tamén propoñemos que, antes de tomar esta decisión, pois o Goberno galego ten que ter os datos e os demais temos que coñecelos. E para iso propoñémoslle que en 6 meses se elabore un informe precisamente en canto a esa organización territorial e funcional que, insisto, está vixente a que dictou Mariano Rajoy e o Goberno do PP, que faga unha proposta dos recursos que se necesitan, porque non sei se a fixo en algún lado, se non a fixo, e, por último, tamén que contemple as medidas para facilitar o retorno de profesionais galegos a ese corpo que habería que crear porque o permite a lei e outras zonas do Estado xa o teñen. En todo caso, señor Durán, non é certo, e hai que ser serios, que a criminalidade, por certo, as porcentaxes que vostede pon aquí, non sei moi ben de onde as quitou, pois non é certo que veñan, ou a nós parécenos que non poden vir de cousas como a lei de amnistía, de cousas como a lei do sí o sí, ou como do aumento da inflación. A ver, é que vostede mezcla churras con merinas. O tema é, o obxectivo é Pedro Sánchez. Señora concelleira, por favor. E isto, como yo elaboraron, non sei se o señor Tellado en Madrid ou non sei quen yo elaborou, pois veñen aquí a defender unha cousa que de verdad é indefendible. Gracias. Vou agora, eu como concelleiro de Seguridade, a tomar a palabra. A ver, bueno, a min personalmente é que a exposición de motivos, os acordos non me parecen mal, que están ben, en xeral. Estou de acordo, por favor, estou no meu turno de pregunta, de intervención. Non empece. Si estou na exposición de motivos, evidentemente, que me parece, como acaba de decir a concelleira BNG, me parece que en determinados momentos é que incluso me parece insultante, non? Xa citou ela o tema de, ao mellor non quedou ben claro, pero é que esta parte de aquí acusando do incremento de delitos, as políticas que favoreceron a impunidade en delitos como a ocupación, como si fora os ocupas que foran un problema ahora do actual goberno. O sea, sí son un problema de ahora, efectivamente, pero eran igual do PP. E máis, este goberno, o PSOE, leva desde 2018 4 anos, o PP estuvo antes 7 anos, desde os 2011. Entonces, me parece un pouco, bueno, non vou a dicir xa nada máis, pero bueno, pero é que despois pon as agresións sexuais, e entre paréntesis, ca lei do sí e sí ou a amnistía. Bueno, eu a verdade é que eu non dou crédito, non? O sea, a acusar a amnistía, xa vou a obviar o da lei do sí e sí, que, bueno, que é unha barbaridade, según a miña ideoloxía, por suposto, pero podo entender que o PP sí considere que dá. Pero a amnistía, de verdade, aumentou as agresións sexuais? Bueno, pois non sei como, pero bueno. Despois, bueno, dá uns datos que, cando menos, a min me parecen un tanto confusos, non? O sea, falando de que a criminalidade aumentou un 3% no primeiro semestre de 2004, bueno, sí é verdad, aumentou de 2017 ao 2004
ou 2024 un 3%, pero é que ese crecemento non foi dos maiores, é máis, foi dos menores, porque, por exemplo, na Comunidade Valenciana, gobernada polo PP, precisamente, a criminalidade aumentou un 8%. Un 8%. Estando aí gobernando, xa digo, o PP e Vox. Os ciberdelitos, que aquí di que aumentaron un 18,7%, na Comunidade Valenciana aumentaron un 36,8%. O sea, vamos a ver, a criminalidade efectivamente si aumenta en toda España e aumenta en todo o mundo. E desde logo, aquí non foi dos sitios onde máis aumentou. A miña visión e a miña opinión da Garda Civil, desde logo, é moi positiva. Considero que a súa labor é moi importante, sobre todo no campo da seguridade. Desde logo, vou a estar sempre a favor dese corpo, non? Eu teño moi claro a miña opinión sobre eso. Ahora ben, si penso que están facendo un traballo moi importante que evita moitos delitos e, desde logo, creo que se nota o seu traballo aquí, porque ustedes, por un lado, están dicindo que si está facendo un traballo moi bo, pero que, en cambio, non se nota nos delitos que está habendo, porque están dicindo que, bueno, que hai moitísimos delitos, que tal, a pesar de que a Garda Civil si está facendo ese traballo desde xa. E, bueno, nada máis, que xa me rematou meu tempo, e o meu tempo sí que o respeto. Así que vos agradecería a todos, por favor, que respetades o tempo que tedes. Moitas gracias. E ten agora a palabra o señor concelleiro do PP. Bueno, nada, yo, miren, me reitero en que realmente creo que la seguridad cada vez es menor, cada vez se incrementa el número de delitos. La estadística sale del Ministerio de Interior, yo no me invento los datos, pero bueno, creo que cada vez la falta de medios es cada vez mayor, independientemente de que habrá una tasa de reposición ahora más alta. Pero a mí lo que me preocupa de toda la moción es lo que establece, la orden general del 25 de 2023 del 28 de diciembre, donde dice que, oye, en un plazo de tiempo se va a cerrar el puesto auxiliar de nuestro municipio. Si ustedes creen que eso está bien, pues oiga, nada, no pasa nada, y si creen que no, pues lo contrario. En la propuesta, que es lo que se vota lo que tal. Y en cuanto a la enmienda del tal, es decir, oiga, nosotros venimos aquí a defender a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, a la Guardia Civil. En su implantación, que ustedes quieren otro modelo, me parece muy bien. Pero bueno, nosotros lo que queremos es que las cosas sigan funcionando y que lo que funciona bien siga mejor. Que haya más dotación presupuestaria, que haya más personal, más dotación material, y que las cosas mejoren, y que lo que hoy es la pequeña instalación que tenemos en nuestro municipio no solo vaya menos, sino que vaya más. Es lo que proponemos. Si ustedes quieren otro modelo territorial de seguridad y de tal, pues oigan, tienen todo el derecho a proponerlo, pero creo que no es lo que nosotros estamos planteando aquí. Creo que es un tema totalmente distinto a la moción que nosotros planteamos. Pero bueno, ya se votará y se decidirá al respecto. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concellero de VIPS. Señora concellera do PSOE. Pois sí, é verdade que nós vamos a votar ao final os acordos, non se aproban ou non se aproban, dependendo dos votos. Pero tamén é verdade que se votamos a favor desta moción, aceptaríamos esa exposición de motivos. Entonces, bueno, no, é verdade. Entonces, xa vos lo dixeron aquí, e volvo a decir, ten unha exposición de motivos que non sería responsable por a nosa parte votar a favor. Porque é bastante grave que traigan por escrito unha moción con determinadas cousas que apuntan na moción, como xa dixeron, e non me vou a repetir porque eu teño aínda menos tempo que todos vós. Eu quixera saber canto baixou esa efectividade da que fala para que exista ese desmantelamento. Non foi capaz de decirmo. Entonces, claro, hai que ter un pouco de
seriedade a hora de falar de todo isto. Claro que eu estou totalmente de acordo co que nos di aquí na vosa moción, establecer unha colaboración efectiva cos concellos. Co noso concello podo lle asegurar que temos unha relación e unha colaboración moi boa e podo lle asegurar que traballamos cada día para que a Garda Civil, para que a Policía se encontre o máis a gusto neste concello e estén axudando e colaborando, e sempre lles pedimos a colaboración e eles sempre están aí, sempre se ofrecen, e hai unha boa línea de traballo con eles. Evitar o peche de calquera posto na provincia? Claro que sí. Cubrir todas as... Sí. Todo isto podíamos chegar a estar de acordo. Sí, claro que sí, xa cho dixen. E votaríamos a favor. Si puxérades unha exposición de motivos seria á moción. E non o é. Porque aquí o único que queredes con esta moción non é coidar a Garda Civil. Eso é o único... No, sí, te podes reír, pero non é. O único que queredes é acusar ao goberno de Pedro Sánchez, porque non soportades que sea o presidente de España. E entonces ides a traer mocións aos concellos, na Xunta, en todos os lados, para atacar a Pedro Sánchez, non para salvagardar a Garda Civil, como si é o que está facendo o presidente do goberno. Vos guste ou non vos guste, esa é a realidade. Vos non vindes aquí a conseguir as cousas aos veciños, a conseguir as cousas que vos preocupan. Vos vindes aquí a vender fume e aquí a atacar directamente a Pedro Sánchez, que ese é o principal problema para o Partido Popular agora mesmo. E vémolo cada día na política a nivel estatal. Polo tanto, eu sinto moito, pero vou a votar en contra desta moción exclusivamente vou a votar en contra pola exposición de motivos que vostedes traen a este pleno, que non me parece para nada adecuada e axeitada para estar falando das forzas de seguridade do noso Estado. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Mire, señor Durán, vostede di que o único que pretendía esta moción, ou o único que pretenden vostedes con esta moción, e dixo textualmente, é defender as forzas e corpos de seguridade do Estado. Pois eu creo que non, efectivamente. Eu creo que aquí non defenden nada. Mais ben o que están facendo, máis ben o que están facendo é ir en contra de outras cousas que non é que subxazan, é que quedan clarísimas na exposición de motivos. Porque, ademais, eu como galega fagome unha pregunta. Nós temos un goberno propio, que é o goberno da Xunta de Galiza. En todos estes problemas que di vostede que ten a Garda Civil, que pode facer a Xunta de Galiza? Nada. Non pode facer absolutamente nada. E non é absolutamente incrível que tendo un goberno propio, ese goberno non se molestase do ano 2007 en exixir as competencias para ter a Policía Autonómica propia. Porque en que iba a mellorar? Sempre decimos para calquera tipo de servicio, sean médicos, escolares, calquera tipo de dotación pública, sempre decimos que o mellor é que estean canto máis próximos á cidadanía, mellor. Pois oiga, se temos un goberno galego que puidera decidir onde efectivamente ter os efectivos, como telos, en que cuartéis, onde crear cuartéis, onde eliminalos, co coñecemento da realidade que ten o goberno galego do territorio galego, eso sí sería unha verdadeira defensa dos corpos e forzas de seguridade. Pero non. O Partido Popular presenta aquí unha moción con 6 ou 7 tópicos, topicazos diríamos nós, pero sí, fai folio e medio de unha exposición de motivos que é absolutamente infumable. Infumable, señor Durán. Entón, ou se está ca defensa. Por certo, voulle dar un dato. Por máis que vostedes falan de que se reduciron efectivos, que non é certo, cando máis se reduciron foi no goberno Rajoy. Voulle dar un dato. Vostede sabe o que din os sindicatos da Guardia Civil? Non o di o BNG, o di a Juicil e os sindicatos da Guardia Civil. Din, fíxese se é grave para Galiza, din que non é viable un cuartel da Guardia Civil con menos de 40 efectivos. Entón, en Galiza non o poderíamos ter en ningún sitio nada máis que nas cidades, basicamente. Dase conta que se as competencias fosen propias, se tivésemos un goberno galego, remato, señor alcalde, que exixise a norma fai no goberno galego, non a fai o Estado.
e así sí poderíamos defender non só os corpos e forzas de seguridade, sino os nosos propios intereses como galegos e galegas. Por eso, a nosa enmenda. Mais nada. Moitas grazas. Bueno, pois eu personalmente non vou engadir prácticamente nada máis, simplemente pois decirlle ao grupo do PP que pode estar seguro que tamén me preocupa, por suposto, que pudera cerrar este posto da Garda Civil. Desde logo, pola nosa parte, vamos a facer todo o posible porque non sexa así. Bueno, non teño nada máis que engadir, simplemente que imos a votar en contra desta moción non polos acordos en sí, sino porque a exposición de motivos me parece realmente moi non sei as palabras que utilizar, pero bueno, insultante, me parece igual un calificativo que se queda corto. Así que, desde logo, por parte de Nos Pobra, vamos a votar en contra da moción. E nada máis. Ten agora a palabra e remata o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, nosotros volvemos a insistir en lo mismo. Nos interesan las fuerzas de seguridad del Estado, que tengan los medios materiales y personales necesarios para hacer su trabajo. Nos preocupa que en nuestro municipio la orden será el del 25 del 2023, porque parece que las cosas se escriben y después no existen, establezca que se va a desaparecer, como establece en el boletín oficial. Yo lo que traigo son datos, nada más. Si a ustedes no les parece, decir, los datos del incremento de los delitos parten del Ministerio de Interior. Si ustedes creen que la ley del sí no provoca realmente una alarma social y que la gente, pues oiga, no digo que vaya a dejar de delinquir porque la pena sea inferior, pero sí que, oye, y que la ocupación no ha ido más porque no hay forma de ocurrir lo que ocurre, de recuperar la propiedad privada. Y si no, oiga, tenemos el ejemplo de lo que ha ocurrido hace 3 días en Ribeira. Es decir, oye, si ustedes creen que, oye, la gente en Avesadas no podía salir a la calle a partir de las 8 de la tarde hasta que tuvieron que sacar esos ocupas que ocupaban de forma ilegal un recinto que tardaron 2 años y medio en poder recuperar, si eso no es incrementar la inseguridad de la gente, pues no pasa nada. Que la solución sea el tema autonómico, yo no lo sé. Ustedes, es su proyecto, el nuestro no. Y oiga, lo que pedimos es que aquello que funciona, que es que la Guardia Civil esté en el territorio, sobre todo en las zonas pequeñas y rurales, porque realmente, mire, como bien dice usted, si Jumil dice 40 miembros, no es en las ciudades, porque en las ciudades quien tiene la competencia de seguridad es la Policía Nacional. Tendría que seguir siendo en los pueblos y en las parroquias. Y si no tenemos eso, pues al final, como nos ocurre a nosotros muchas veces, que no tenemos dotación local para cubrir las noches, pues estaremos peor en el nivel de seguridad. Pero bueno, me parece muy bien que estén ustedes de acuerdo con los mayoritariamente con las propuestas y que voten en contra de su decisión y su libertad. Moitas grazas. Vamos entonces a proceder á votación. Primeiro vamos a votar a enmenda. Votos a favor da enmenda. Abstencións? Votos en contra? Vale, pois agora vamos a proceder a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda rexeitada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Pasamos agora ao punto número 7, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á adopción de medidas para a defensa e normalización da lingua galega. Ten a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues ahora vamos a falar de outra política que sí é competencia exclusiva da comunidade autónoma, do goberno da Xunta de Galiza, e que a vista está cales son os resultados, non? É dicir, absolutamente desastrosos e nefastos, e isto non o di o Bloque Nacionalista Galego. Recentemente fixéronse públicos os datos do Instituto Galego de Estatística, sobre o coñecemento e uso do idioma galego, é dicir, do noso. Non estamos falando nin do idioma catalán en Galiza, nin do idioma euskera en Galiza, nin do inglés, non. Estamos falando do noso idioma.
Ben, pois fixéronse públicos estes datos e ese informe do IGE o que destaca é unha situación absolutamente crítica para a nosa lingua. Nós, e non só nós, hai moitos organismos que xa se manifestaron despois precisamente de ser coñecidos esos datos, consideramos que a situación que está a vivir o noso idioma é absolutamente de emerxencia. E é absolutamente de emerxencia, porque, claro, todo ten un antes, un despois, unhas medidas determinadas, porque, digo, é de emerxencia porque todos estes anos, pois a política lingüística que levou a cabo a Xunta de Galiza, pois foi encamiñada precisamente a facer desaparecer o idioma galego, no? Por exemplo, isto tampouco o digo por decir, no? Por exemplo, en todo este período de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza, prohibiron, verdad? Prohibiron, vostedes, o Partido Popular, prohibiron que as matemáticas, por exemplo, se poidan dar en galego. Está prohibido. Por unha lei de quen? Da Unión Europea? De Washington? Non, polo propio goberno galego que, según as leis, é quen ten que defender o idioma galego. Eliminouse durante todos estes anos prácticamente o acceso dos nenos e das nenas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís, que tamén é competencia da Xunta de Galiza. Mudouse por parte do Partido Popular a lei da función pública para que o funcionariado, insisto, o funcionariado da Xunta de Galiza, pois non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou, por exemplo, desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada da propia televisión galega. Bueno, todas estas políticas que foron absolutamente nefastas, evidentemente agora saen reflexadas en cifras e en datos verdadeiramente terríveis, pois no informe do Instituto Galego de Estatística, no? As consecuencias de toda esa política ponnas de manifesto ese propio informe, donde fala, por exemplo, de que as franxas de idade máis novas da nosa poboación, o 32,4% das nenas e dos nenos entre 5 e 14 anos non son capaces de expresarse en galego. O 32,4%. Poden entendelo, pero non son capaces de falalo. Non son capaces de falalo porque non o dominan, non? Bueno, entón, a respecto desta situación, insisto, que nós, pero non só nós, consideramos de emerxencia, nós facemos aquí unha serie de propostas para empezar a recuperar a normalidade en que calquera galego e galega poda non só falar a súa lingua, sino efectivamente en todos os ámbitos ter acceso á súa lingua, porque lembrolles, e tamén o recolle o Instituto Galego de Estatística, que, por exemplo, no ámbito xudicial é prácticamente imposible desenvolverse en galego. Eu mañán vou ao notario ou vou a un xuicio e é-me prácticamente imposible facer unha escritura en galego, ou que me afagan. Prácticamente imposible. Ben, entón nós que propoñemos? Bueno, pois instar a Xunta de Galiza, que, insisto, é quen ten as competencias e además foi quen nos levou a donde estamos. Primeiro, non estamos pedindo nada extraordinario, estamos pedindo primeiro a que aplique o plan xeral de normalización lingüística aprobado no ano 2004 por unanimidade no Parlamento galego. Porque foi aprobado, o Partido Popular levantou o dedo para decir que sí, ou doulle o botón para decir que sí, pero non fixo nada. Polo tanto, que o aplique. Que aplique ese plan xeral. O que temos, non lle pedimos nada extraordinario. Segundo, que derroguen, que eliminen ese decreto que moita xente lle chama o decreto da vergoña, precisamente para garantir que todas as materias dentro do sistema educativo galego se impartan e se podan impartir en galego. Recuperar, instar a Xunta que recupere o papel normalizador da televisión galega e, por último, incrementar os recursos destinados ás políticas de apoio á lingua nos orzamentos da Xunta de Galicia, porque son tamén, igual que o decreto, son de absolutamente vergoña. E logo propoñemos un segundo punto, remato, señor alcalde, que corresponde ao Concello
donde pedimos que o pleno deste Concello se adira á plataforma Queremos Galego, que, como todo mundo sabe, é unha entidade social ampla de defensa da lingua, conformada por colectivos de moi distinta índole, porque entendemos que é necesario en este momento apoiar precisamente a estes colectivos que defenden algo que en este momento nos consideramos que está en risco. Mais nada. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Señora concelleira do PSOE. Bueno, pois o Partido Socialista vai a votar a favor desta moción, porque ademais consideramos que temos e debemos ser críticos coa política lingüística do goberno galego, que sabemos que ao longo destes anos promoveu nestes últimos 15 anos a maior regresión e difusión dos prexuicios sobre o idioma de Galicia da historia autonómica. Transformou en imposición a lóxica aspiración a que o único idioma propio de Galicia sexa tan normal, audible e visible como calquera outro no seu propio país. Creemos que hai que impulsar un novo rexurdimento da nosa lingua para reverter estas políticas galeguizadas polo Partido Popular, e dende o Partido Socialista traballarase para darlle a volta a esa situación, para intentar darlle a volta a esa situación tan dramática para a nosa identidade como pobo e tamén para a nosa cultura. A defensa do galego creo que queda demostrado que é hoxe máis necesaria que nunca, e o Partido Socialista, como xa dixen, traballará para reverter a continua e preocupante perda de falantes das últimas décadas, como estamos a ver que acaba de pasar. Entonces, polo tanto, nos vamos a apoiar esta moción e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Sí, Nos Pobra vai a votar a favor, por suposto, vai a apoiar esta moción, porque estamos plenamente de acordo con, non vou dicir coa totalidade, porque é prácticamente imposible, pero con casi todo o que se di, e especificamente co decreto do plurilingüismo, que demostrou durante todos estes anos que fracasou realmente, non? Porque as escolas convertíronse pois nun lugar onde os nenos chegan falando, os nenos e as nenas chegan falando en galego e salen falando en castelán, e así de claro. E eu o vivín na miña familia e me costa moitísimo traballo que a miña filla, a que eu lle falo en galego, na casa dos avós todo o mundo lle fala en galego, e sin embargo volve da escola pois falando en castelán, porque vivimos nunha sociedade onde o decreto, recordo cando se publicara, e recordo ao señor Feijóo e os que o promulgaron, dicindo que o que buscaba era a igualdade, non, entre as dúas linguas, e que libremente un rapaz ou rapaza, cando chegase a idade adulta, pudera escoller en que lingua se podía expresar. Isto non se está producindo. Chegan a idade adulta sin ser capaces de falar en galego e, polo tanto, sempre van a escoller o castelán. E as cifras que dixo a concelleira pois son as que existen e as que están sobre a mesa, e o galego, pois, nas idades máis novas é onde está desaparecendo e onde se mantén é nas persoas de máis idade. Iso hai que revertilo de inmediato. Podíase discutir, a concelleira dio 100% das asignaturas, bueno, supoño que menos lingua castelán, pero 100% das, e o inglés e todo, bueno, pero que se dera en galego. Podíase discutir eso, pero cousas como que un neno ou unha nena desde infantil hasta rematar o bachillerato, matemáticas se vai a dar continuamente en castelán. É unha cousa bastante extraña, a verdad. Por que as matemáticas precisamente teñen que expresarse en castelán e outras asignaturas se poden dar en galego? É unha cousa bastante rara, porque ao final tamén eu vou dicir unha cousa, nas asignaturas técnicas moitas veces pois sí que temos que amosarlle, ainda que as demos en galego, pois como se di en castelán, porque a veces a traducción dunha palabra técnica é bastante complicada e ao final pois se van a enfrentar con bibliografía onde vai aparecer en castelán e eu teñen que ter claro o significado das palabras. Tamén ya estamos en inglés, porque a linguaxe científica pois maioritariamente se publica en inglés. Pero a situación é esa, e nós estamos plenamente a favor de que se incremente o galego nas escolas. É o único lugar onde un goberno, bueno, único non, pero é o lugar onde principalmente un goberno dunha autonomía como a nosa pode fomentar o uso do galego na escola. Se aí non o facemos, se aí partimos dun principio de igualdade, se a igualdade estivera nas televisións, nas radios, nas revistas, nos teatros, en todos os lugares, pois hasta podía
non sei, alguén podía pensar en apoialo, pero que non é así, está completamente discriminado o galego en todos os medios e nunca vamos a conseguir evitar eso, polo tanto, corixámoslo onde podemos facelo, que na escola, e aínda así sabemos que non vai a ser a panacea, pero polo menos fagamos todo o posible para que a nosa mocidade valore, aprecie a nosa lingua e loite por conservala, e o faga decididamente por amor ao propio e non por desprezo, porque a diglosia no noso país sigue existindo e hai xente que dá vergonza falar en galego, que se avergonza de falar en galego porque sigue pensando que é un idioma pois inferior ou de clases sociales baixas ou o que sexa. E eu o vexo na miña clase, eu vexo na aula e vexo como pasan ese tipo de situacións e non pasa nunca ao revés. Nadie se sinte discriminado por falar en castelán. A imposición do galego nunca se dou e nunca se dará, porque o que se ten que conseguir é que a xente o escolla libremente, pero porque realmente ten o coñecemento pleno para poder expresarse en galego e se sinte cómodo e nunca se sinta marginado en ningún espazo dentro da nosa sociedade. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Boas noites. Defendo. Vale. Gustaríame empezar esta moción facendo unha valoración da nosa lingua, a lingua non como un medio de comunicación, porque a nosa lingua non é só un medio de comunicación. As linguas, se foran só para comunicarnos, pois con ter unha soa pois xa nos chegaba, non facía falta, xa non había problemas de comunicación. Pero as linguas, e sobre todo a nosa, son elementos patrimoniais. A través da nosa lingua valoramos a nosa cultura e as nosas tradicións, non se entenderían sin a lingua. Entón, considero que a nos corresponde, por responsabilidade histórica, preservala. Vendo o informe do Instituto Galego de Estadística, hai tantos datos nese informe que eu entendo que cando temos un informe con tantos datos é moi fácil analizalos e que digan o que queremos decir. Vos sacades que estamos nunha situación alarmante, pois que eu vexo os datos. Facendo un resumen, eu non o vexo tan mal, eu vexo que de 7 de cada 10 persoas se comunican en galego na nosa comunidade, que menos do 30% da poboación usa só o castelán para comunicarse, non vexo tan mal os datos cando somos unha comunidade con 2 linguas oficiais. Tamén, ese informe di que somos unha comunidade cos niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades que teñen linguas, que teñen outra lingua cooficial. Somos os que máis competencia temos comunicativa, máis que en Cataluña e máis que no País Vasco. Aquí en Galicia, máis do 90% da poboación entende o galego, fáleo e sabe ler, máis do 90%. Entón, se lle digo, eu os datos non os vexo tan alarmistas como vostedes se empeñan. Respecto ás políticas da Xunta de Galicia, o que decía do funcionariado que non teñan a obrigación de usar o galego cando atenden a persoas, eu ata o vexo lóxico, sobre todo co nivel que hai nestes momentos de inmigración, do que se trate de atender a xente e facernos entender. Non atenderlle nunha lingua cando temos 2 para expresarnos. Eu tamén lle podo dicir que nunha sociedade ideal, que tuéramos todas as nosas necesidades satisfeitas, estuvera todo perfecto, a mí me gustaría que todo o mundo falase galego obligatoriamente, porque sí que é a nosa lingua na nosa comunidade. Pero neste momento, que non só en Galicia, sino que en toda España faltan médicos en todos os lados, eu casi prefiero que, aínda que non sepan galego, polo menos telos. E se teñen que vir de fora, prefiero exixirlle que teñan título de medicina e non título de galego. Se tuvésemos esas necesidades satisfeitas e houbera médicos en todos os lados, aí sí que lles obrigaría a saber o galego, xa que están en Galicia. Pero considero que habrá que establecer prioridades. Se non queremos ampliar as plazas MIR para que veñan os que xa saben galego e podan optar ás plazas de médico, pois habrá que deixar que veñan os que non saben galego a adaptarnos. E non se lle pode exixir que nos traten en galego se non coñecen a lingua. Penso que é a pescadilla que se morde a cola. De todas formas, respecto ao de falar, señor Siselo, tamén lle dou a razón no que di de que cando ensinan as linguas, as ciencias en galego, hai que ensinar determinados conceptos en castelán para que os entendan ou en inglés. Eu penso que precisamente por eso o que se establece nunhas linguas sí e noutras non. Eu non penso que a xente fale menos galego porque non den as matemáticas en galego. Eu non me imagino, porque aparte o vocabulario que se usa nas matemáticas é que pouco afecta a cando vas pola... Eu non penso que a xente pola rúa fale en castelán porque cando falaban de potencias, en vez de decir 4 ao cubo, tiñan que haber pensado 4 ao caldeiro. E que non creo que sea precisamente por eso polo que non falamos en galego, por non dar as matemáticas en galego. Penso
No, en matemáticas dicíxese ao caldeiro. Que eu Bueno, teño por no meu favor, colexio está no seu libros de turno a matemáticas en concelleira galego do de PP. cando era esa época era 4 ao caldeiro. Precisamente por esas relacións casi é mellor dar as matemáticas en castelán. Pero cando queiran traer o libro de matemáticas en galego, que sí que o di, da vosa época. Eu penso que en Galicia... A ver, por favor, deixa rematar a concelleira, que está no seu turno de palabra. A nosa lingua non é un problema. E temos unha administración totalmente comprometida coa súa preservación, polo que xa o mes pasado propuxou un pacto pola lingua cun punto de partida sin liñas vermellas, onde se apreciou colaboración e unha actitude moi positiva por parte dos demais partidos. Eu penso que esa é a liña que hai que seguir para defender e garantir a nosa lingua, non meter plataformas que están politizadas, que son sectarias. Penso que a forma de empezar é polo pacto este da lingua que se acaba de facer. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Mire, señora concelleira, hai determinadas cousas nas que, aínda que vostede provocou a fondo na súa intervención, non llegou a respostar. Sabe por qué? Por vergonza allea. Por vergonza allea de determinadas cousas que acaba de decir. O sea, vostede di que é fundamental que teñamos médicos aínda que non nos entendan. Verdad? O sea, se eu vou ao médico e lle digo que me doi unha pá e o médico non sabe o que lle estou dicindo, pois resulta que ao mellor acaba me dando pastillas ou non sei que, pois para o dolor de cabeza. Entende? Claro, eso mismo non o exixe para o castelán. Eso mismo non o exixe para o castelán. É dicir, aquí admitimos médicos de todo o mundo no Estado español, pero exíxeselle saber a lingua. Entón, insisto, a súa intervención é a mostra máis palpable do autoodio que ten o Partido Popular pola lingua galega, pola nosa lingua. Que non lle estamos dicindo que sexa preeminente, que sexa obligada, que sexa... Non. Estamos dicindo que as persoas teñamos os mesmos dereitos en galego que en castelán, que non os temos en Galiza. Non os temos. Puxenlle antes o exemplo do notario. Acábolle de falar do exemplo dos médicos. Claro, e tamén lle podo falar, sinceramente, do tema das matemáticas, do dato que lle din antes. Bueno, que por certo, a señora concelleira, un informe do IGE, que é o Instituto Galego de Estatística, que non é calquera cousa que anda por aí, parecelle que dá moitos datos, non? Hombre, señora concelleira, é que os informes fanse para iso, e máis cando os fai o Instituto Galego de Estadística. E, sinceramente, todos son moi aproveitables. O problema é a lectura que o Partido Popular fai deses datos. Claro, a señora concelleira non ve que o tema das matemáticas, o tema das galiñas azuis, que todo eso non inflúa. Non, claro, porque o 30 e pico ese por cento que lle din antes de nenos que son incapaces de expresarse en galego é por obra e gracia del Espírito Santo. Non, isto non inflúe que na escola, pois, efectivamente, podan desenvolverse en galego e podan exercer os seus dereitos. Claro, e remato, señor alcalde, o que xa realmente me parece absolutamente insultante, pero insultante, por non utilizar outra palabra que aquí non debo, é o de cualificar a plataformas, en este caso a plataforma Queremos Galego, que é a única que se cita na moción, de sectarias e non sei que máis dixo. Mire, señora concelleira, non sei se sabe que acaba vostede de insultar directamente a centos de colectivos deste país, centos de colectivos que están integrados en esa plataforma. Non sei se sabe que acaba de insultar gravemente a miles de persoas deste país que apostan precisamente por apoiar a plataforma Queremos Galego, porque é en este momento quen defende o noso idioma en todas as institucións nacionais e internacionais, porque o Partido Popular non o fai. Entón, queda claro que o autoodio do Partido Popular á lingua queda máis demostrado que nunca. E sabe o que sinto, señora concelleira?
sabe o que sinto terriblemente? Eu con miña nai pude falar en galego e podo falar en galego. O que sinto é que non a miña filla, que tamén foi criada en galego, é castelanizada bárbaramente na escola. O que sinto é que os meus netos non van a ser capaces de falar galego comigo. A usted parecelle... Vaya rematando, señora conselleira. Que eso é normal en un país que ten lingua propia. Máis nada, señor alcalde. Gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Soe. Xa moi brevemente para rematar, decir que, bueno, eu creo que é normal que os datos non concorden entre o Partido Popular e o que presentamos nós, porque a esquerda e a dereita creo que co uso da lingua galega pensamos e a utilizamos de forma diferente, se non só hai que mirar o día a día de cada un dos partidos e como xa se utilizan pois nas administracións, non, que debemos de ser pois un espello, un exemplo para os cidadáns, as veciñas e os veciños e claro, o Partido Popular, por exemplo, casi sempre presenta as mocións en castelán e iso pois é unha maneira tamén de discriminar en parte a nosa lingua, aunque haxa ese dereito de igualdade de elexir evidentemente o castelán ou o galego, pero realmente creo que nós, se queremos loitar por a nosa lingua e preservar o galego, pois a verdade é que creo que deberíamos de empezar por aí. E, bueno, eu creo que non se pode falar de pactos, de un pacto, cando nin propoñer novos acordos, non cando non se cumple o que xa se aprobou fai 20 anos, entonces creo que non é lóxico. Primeiro deberíase de estar cumplindo o Plan Xeral de Normalización Lingüística por parte da Xunta de Galicia. E bueno, se non coidamos a nosa lingua, eu creo que perdemos un dos nosos principais sinais de identidade. E para rematar, eu tiña tamén unha intervención moi parecida á miña compañeira Rosana do BNG, que a min me entristece moitísimo, pero moitísimo. Eu falei galego coa miña avoa, falei galego co meu bisavó, todas as historias eran en galego, ese galego con geada e seseo que tamén forma parte do noso galego e que cada vez, bueno, pois vamos aprendendo un pouco máis a falalo mellor e a melloralo. Eu coa miña nai e co meu pai me comuniquei en galego, pero é verdade que a miña filla desde que vai á escola cambiou ese galego no que foi criada e no que foi educada, porque todos na casa lle falamos en galego, por o castelán, e é unha rapaza de 15 anos e xa non me preocupa que solo ela, senón é que todas e todos pois falan o castelán, e iso é por algo, é porque algo se está facendo mal, está à vista. Entonces os datos, a verdade, non sei de onde se sacan nin onde non, pero eu vexo os datos na nosa sociedade, no día a día, na mocidade, e eu creo que é preocupante a perda de falantes que temos no noso país. Mais nada, eso, o noso voto vai a ser a favor. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Primeiro, empezar dicindo algo que antes esquecín, para que non volve a pasar o mismo. O peor do decreto non é xa o decreto en sí mismo e todo o que tiña pensado facer e as consecuencias que está provocando no ensino. O peor de todo, aínda é que non se aplica. Eso é o peor de todo. Todavía hai unha discriminación máis a favor do castelán. E eu vou dicir por qué. As denuncias, cada vez que un profesor de matemáticas decide dar a clase en galego, son inmediatas. Nas grandes cidades, etc., sempre hai algún colectivo que está aí vigilante para protestar por eso. E ao final hai moitos que deberían dar en galego que a dan en castelán. E eu o sei, porque o teño visto e o vexo ainda a diario. Por lo tanto, non se preocupan ainda de facer unha inspección que faga cumprir o decreto 100%, senón que ainda deixan ir máis todavía a discriminación a favor do castelán. E sobre a súa intervención, mire, é que eu vou calificar, o sinto, pero que son unhas palabras que me veñen a boca. Primeiro, de delirante, despois terrible, e despois me vou unir ás miñas compañeras de triste, profundamente triste. Cae vostedes en todos os tópicos lamentables da sociedade galega para despreciar o galego. En todos caeu na súa intervención. É un elemento patrimonial. Vamos a deixar solamente para ir ao Panteón dos Galegos Ilustres cada ano a levar ali un ramo de flores e nada máis. Unha lengua litúrxica.
É tremendo. Bueno, os médicos xa lle explicou a concelleira, pero que tremendo. Chegou a decir que, claro, es que vamos a exixirlle o título de medicina, non lle vamos a exixir o de galego. Eu prefiero o de medicina que o de galego. Home, non me diga. Eu prefiero un médico chino que calquera outro que me fale en galego que non teña idea de medicina. Que vaya cousas que chega a decir, Dios mío. O do caldeiro. Eso é o triste, como que non había ni norma galega para poder escribir correctamente, fallanos, e se cometían ese tipo de cousas absurdas. Sí, efectivamente, pois o que temos que loitar é para que non pasen. Eso xa non pasa hoxe en día, ni nadie di o 3 o caldeiro. Mira o que me explica para que non digan, non se den as clases en matemáticas. Vaya argumento máis lamentable. E despois, o de que non lle preocupa, vostede sí que efectivamente volta os datos como lle dá gana para decir o que quere. E que a vostede entonces non lle preocupa que no tramo de 1 a 14 anos baixara máis de 20 puntos porcentuais o uso do galego. Eso non lle preocupa entonces, porque eu creo que o secretario xeral de Política Lingüística que é do seu partido, eu creo que se lle preocupa. Estou por extraer o vídeo da súa intervención e mandarlle e dicir, mire que concelleiras tendes polas as corporacións locais de Galicia e o que chegan a decir, porque é triste e é lamentable. Eu xuro, de verdade, é que eu salgo hasta deprimido despois de escoitala, porque hasta pensei outra intervención un pouco, pois non sei, máis preocupada realmente polo galego. Ao final veigo a decir que temos que falar todos en castelán porque veñen inmigrantes, que é moi preocupante que, bueno, o que dixo que Rosana, que é superimportante, a comunicación dun médico co seu paciente é imprescindible para poder diagnosticar correctamente unha enfermidade. Os bons médicos se distinguen e médicas se distinguen precisamente por iso. E non, pero aquí vamos a ter reservado para ese 30% que según vostede fala en castelán e o 70% que fala en galego, según vostede, que se fastidien, que teñen que comunicarse cunha lingua que non dominan, que moitas veces non saben expresarse correctamente. Eso foi vostede o que dixo. Triste, entendín eso e foi o que dixo. E totalmente lamentable, verdade. Nós non queremos que ninguén se sinta discriminado aquí, o que queremos é que aprendan e que valoren a nosa lingua cando cheguen aquí. Eu tive moitísimos alumnos e alumnas de fora de Galicia que aprendían galego sin ningún problema. E o que hai que facer, pois o mellor é mandar reforzos de profes de galego para ese tipo de alumnado e que aprendan rapidamente. Os alumnos e alumnas que queren o fan de inmediato, porque aparte, por sorte ou por desgracia, é unha lingua moi parecida ao castelán e enseguida a van a entender. Bueno, nos vamos a votar a favor porque, desde logo, nos preocupa ese problema e nos gustaría que se corrixira e que se levaran a cabo políticas máis activas desde a Xunta de Galicia. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PP. Vale, xa non sei por onde empezar, por qué? O que sí que lle recomendo é que vexan a intervención outra vez e que podan ver o que digo, porque do que digo eu a que vostedes interpretan falle falta velo polo menos 3 veces para entendelo. Iba a ir contestando un por un, pero que se me poña a contestar entón xa non podo seguir ca miña intervención e quería decirlle un par de cousas máis do que decían da súa moción. Como, por exemplo, cando falaba de propoñer recuperar o papel normalizador da televisión cunha ampla oferta para o público infantil e juvenil adaptada a todos os dispositivos que é o que poñan na moción. Eu me acordo cando era pequena o fenómeno do Xabarín Club, que fora un bombazo. Recordo cando era pequena, primeiro, pola falta de opcións, daquela que tiñas que non había as plataformas de televisión que hai agora. Non podías ver os dibuixos. Espera, ainda non acabín. Xa sei que me está... Sí, no, é que xa che estou vendo, por favor. A ver, por favor, está no seu turno o PP. Respetade o turno, por favor. Bueno. Ainda non acabín a frase, non? Xa che estou vendo. Estou dicindo que daquela, cando tiñamos media hora de debuxos animados na primeira, media hora en Telecinco, media hora en Antena 3, ven a Galega e ponche un programa de 3 horas infantil, por unha falta de opción xa vas a velo, pero ainda encima, se os contenidos son vos como foron, entonces foi un bombazo. Vale xa así? Agora, así? A ver si, por favor, si acabando a frase che vale. Daquela foi, arrasou. Os contenidos eran boísimos, había unha franxa horaria moi grande, facíase o que nunca se fixera, fixeron un club, deso que mandabas o carné, salía a túa foto na pantalla, eran boísimos. E a min pasoume que o meu fillo é fanático de Son Goku e o ano pasado estuve buscando, porque aparte o ven nestas plataformas, porque agora non hai televisión infantil en Telecinco nin Antena 3 nos canales normales. Agora vas hai canales directamente infantiles e tes que ir a Disney Channel ou a Boeing ou estes, ou vas a plataformas de pago. E a min pasoume que o meu fillo vendo neses canales Son Goku en castelán e non son capaz de velo, porque estou acostumbrada a velo en galego. E estiven buscando o recopilatorio para
collerlle todas as temporadas e fun un montón de sitios que non encontré nin por internet, fun ao Corte Inglés e me encontro con que o hai traducido ao castelán, ao inglés, ao francés, ao alemán, ao chino, ao xaponés, pero ao galego non, cando se fixera a traducción. Estuve buscando en todos os sitios. E foi aí, o ano pasado, por Navidades, cando me dixeron que miraran a plataforma galega. E aí foi cando descubrín eu a plataforma a galega. Unha plataforma tipo Netflix que ti entras e dache a elexir, pero unha pasada de plataforma. Podes elexir contidos por idades, hasta 6 anos, de 6 a 9, de 9 a 12. Podes por contidos, si queres debuxos, si queres series, si queres documentais, si queres históricos, canal científico, de divulgación do galego, informativos, de deportes. Podes buscar cousas antigas, cousas novas. Hai series moi antigas. Señora concelleira, vai rematando, por favor. Se acabo de empezar. Me refiero que unha plataforma que non acabo de entender, se vos parecen poucos os contidos que ten para que pidades máis contidos e que non acabo de entender que o pidades. Bueno, o que iba, Xesús Alonso Montero, que foi director da Academia Galega, publicaba no ano 73 o Informe Dramático sobre a Lingua Galega. No ano 73, 40 anos, fai 40 anos, 41. E daquela tiña o mesmo argumento que tiñades vos. No 2010, despois de estar vostedes gobernandos, nunha entrevista dixo: a situación é dramática, as forzas políticas máis comprometidas co galego atinaron pouco á hora de atender esta causa, tanto na oposición como no poder. E volvía a premonizar o fin do galego e usaba o mismo. Digo porque me decían que era eu a que usaba os tópicos para despreciar o galego, cando vostedes están seguidos con a situación de emerxencia e levan 40 anos facendo o mismo e traen as mesmas solucións fai 10 ou 15 anos. Señora concelleira, por favor. Non estamos entrando onde de verdad se vai. A miña avoa só falaba en galego, non sabía falar castelán, miña nai tampouco, nin os meus tíos, nin nada. Eu fun pa escola e salín falando castelán, e teño 48 anos. E falaba castelán e a mí sempre falaron galego na casa. Eso xa pasaba antes. Falo agora máis galego que nunca. E non é cousas da hora. Antes falarían os profesores en castelán. Agora eu podo dicir que na maioría dos colexios o 90% da plantilla fala galego. Por lo tanto, non é problemas dos colexios. Sabes onde penso que está realmente o problema? Onde están accedendo rapaces últimamente, que é como, por exemplo, os creadores de contido, como son os youtubers e os tutoriais e todo iso. Porque estáse dando unha cousa que antes non se daba, é que os rapaces de agora falan con tempos verbais compostos. E ninguén na casa lle fala con tempos verbais compostos. Señora concelleira, por favor. Están usando palabras dos tutoriais que fan os sudamericanos, porque son os grandes creadores de contidos e os grandes compartidores de coñecemento, porque son eles os que suelen facer os tutoriais. Están aprendendo rapaces e agora os ois falar con palabras como chido ou boludo, cousas que aquí non escoitan. Estamos nun proceso que levamos 40 anos co mismo proceso. Nós estamos totalmente de acordo en preservar a nosa lingua e potenciala, pero cando queirades nos sentamos a falar de cousas reais, non cas mesmas propostas de fai 40 anos e cas mesmas solucións que promeñedes desde fai 20 anos que cando aplicástedes, cando estuvestes gobernando tampouco aplicástedes. E por esas razóns imos a votar en contra. Moitas grazas. Señora concelleira do BNG, turno de remate. Sí, brevemente, señor alcalde. Mire, señora concelleira, non vería a súa intervención unha segunda vez, nin aínda que me mataran. Non a escoitaría nin aínda que me mataran, porque me produceume tal repugnancia que non sería capaz de volver a escoitala. En esos termos nos que fixo a primeira intervención. O millor, quen debe repasala é vostede, para ver que non se pode ter tanto auto-odio por algo que é propio como a lingua. Sinceramente, demagoxia súa. E mire, sabe por que propoñemos, dice vostede que propoñemos o mismo de hai 20 anos? Porque hai 20 anos o Parlamento Galego, por unanimidade, aprobou o Plan Xeral de Normalización da Lingua. Hai 20 anos, por unanimidade. E quen leva sistemáticamente incumplindo todo o que prescribe o Plan Xeral de Normalización Lingüística aprobado no 2004 por todo o mundo?
Quen o leva incumplindo? O Partido Popular. A respecto do pacto, e xa remato porque non dá para máis, ademais, en fin, cos argumentos, en fin, o pacto. Agora temos un conselleiro que ofrece un pacto pola lingua. Pero, se os primeiros en rachar o pacto pola lingua foi o propio goberno do Partido Popular incumplindo, porque aquí non lle estamos pedindo nada novo, incumplindo precisamente o plan xeral do ano 2004 e decretando que, por exemplo, se proíba, como en los buenos tiempos del dictador gallego, verdad? Que se proíba falar galego, entre outras materias, na escola. Quen rachou o pacto? Por que temos que chegar agora a un pacto se xa existía? A imaxe icónica do señor Rueda, presidente da Xunta de Galiza, indo a unha manifestación en contra do galego, de Galiza bilingüe, dio todo, señora concelleira. Así que, claro que temos que reclamar o mismo de hai 20 anos, porque vostedes levan 20 anos non só incumprindo o que se aprobou unanimemente, sino que impoñendo normas para que aínda a nosa lingua vai a menos. É non só triste, sino, como lle dixen antes, de vergoña allea. Moitas grazas. Vamos a proceder á votación, entón. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 6 en contra. Por favor, vos agradecería moitísimo que vos ciñerades ao tempo de intervención, porque nos estamos pasando moito. Vamos agora co punto número 8. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa á inclusión dos orzamentos da Xunta de Galicia para 2025 das partidas necesarias para contribuir ao desenvolvemento social e económico do noso concello. Sí. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Brevemente, en este momento está en proceso de aprobación os orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2025. Os orzamentos da Xunta de Galiza, como todo mundo sabe, igual que os orzamentos do Concello ou de calquera outra administración, son os números e as cantidades, os cartos, os euros que aproba o Goberno da Xunta de Galiza para todas as múltiples necesidades que ten a poboación galega para o ano 2025. Pois ben, por enésimo ano consecutivo, o Concello da Pobra non aparece neses orzamentos. Básicamente, aparece cas cuestións que aparece calquera outro concello, pero non aparece con ningún investimento a maiores. Nós, dende o BNG, creemos que hai carencias que levan moitos anos sin que a Xunta de Galiza tome man delas, que lle corresponde porque son as súas competencias, e, polo tanto, facemos unha serie de propostas que as fixemos xa como enmendas a eses orzamentos. Unha delas é a gravísima carencia de chan industrial que existe no noso concello. Bueno, pois nós entendemos que a Xunta de Galicia ten que tomar man deste asunto. Outra delas, porque é a súa competencia, outra delas é, e xa o trouxemos aquí en outras ocasións, é o importantísimo deterioro que ten esta estrada que pasa aquí por diante nosa, que é de titularidade autonómica e que, efectivamente, en concreto, ao seu paso por este concello, pois ten bastantes deficiencias. Tamén entendemos que levan, non sei, 1000 anos, por non decir toda a vida, sin actuar no peirao comercial. Resulta que a confraría leva 1000 anos tamén pedindo que se fagan unhas canles, uns ocos no peirao comercial, no peirao comercial, no grande, para que o sector marisqueiro poda ter máis posibilidades, porque eles están convencidos de que esa obra influiu na perda de productividade dos bancos marisqueiros da Pobra, e levan anos dicindo que están facendo informes, pero nunca acaban de facelos. Polo tanto, eso tamén o metemos como enmenda. Ou, por exemplo, outras cuestións que máis alá do noso concello citamos a nivel comarcal porque tamén nos inciden tremendamente, como, efectivamente, partidas
que nos axuden a desenvolver non só este concello, senón toda esta comarca, tanto económicamente como socialmente. Pois ben, remato. Estas enmendas, estas propostas foron presentadas polo Bloque Nacionalista Galego aos orzamentos da Xunta para o 2025. Esas propostas, as do BNG e as de calquera outro grupo, empezanse a debater no Parlamento Galego o día 5 de decembro, o que lle chamamos as enmendas parciais. Pois ben, nós pedimos que a Corporación Municipal apoie de cara a ese debate do 5 a partir do 5 de decembro, apoie as enmendas que presentou o BNG, sin menoscabo, dende logo, de que calquera outro grupo poida facer propostas a maiores que beneficien ao noso concello. Mais nada. Sí. Bueno, pois presenta a emenda logo. Facemos como antes. Bueno, pois facemos o mismo proceso de antes, léela e despois debatimos a moción. Bueno, vamos a ver, aquí tenemos un secretario para algo, digo yo, ¿no? Bueno, léela, Patricia. Por favor. Vale. O Partido Socialista da Pobra do Caramiñal, encadrado dentro do Grupo Mixto a través da súa portavoz, presenta ante o Pleno Municipal a seguinte emenda á moción do Bloque Nacionalista Galego con relación á inclusión nos orzamentos da Xunta de Galicia para o 2025 partidas necesarias para contribuir ao desenvolvemento social e económico do noso concello. Engadir os seguintes puntos aos acordos propostos na moción: establecer as partidas nos orzamentos da Xunta de Galicia para o exercicio 2025 para realizar no noso concello as seguintes actuacións: ampliación e mellora da rede de saneamento no concello, mellora do centro de saúde, un plan de obras e a rehabilitación da Torre Bermúdez. Moitas gracias. Pois ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro comentar que vou votar a favor da moción. O segundo, gustaríame aquí dar algún dato do Estado. Este concello este ano aumentaron as transferencias a conta. A Diputación xa anunciou tamén que vai haber un pos prácticamente extraordinario gracias á liquidación dos presupostos do Estado. A Xunta entendo que tamén recibeu parte desta liquidación extraordinaria, pero, ao contrario que estas dúas administracións, non anunciou que fora investir ou dar máis cartos aos concellos. Eu xa non lle pido que invirtan no concello, xa simplemente lle pido que polo menos fagan o básico. A que me refiero con isto? Ustedes nos acusarán que ustedes non lle piden á Xunta. Miren, eu particularmente reuníme dúas veces co señor Roberto, que é o responsable da Xunta na Coruña, unha vez co secretario xeral do Deporte con Lete, e levo esperando prácticamente 2 meses unha reunión co señor Diego Calvo, co conselleiro de Deportes, que a única vez que me contestou foi para dicirme que falara outra vez con Lete. Entonces, non só eu vou pedir ou pido reunións ca Xunta, senón os meus compañeros cas súas respectivas áreas. Outra cousa é que nos fagan caso ou non, que, a vista está que caso nos fan pouco. Pero, de todas formas, se hai cousas que non fai falta pedir, hai cousas que son de competencia propia. Nestes presupostos para o Porto da Pobra, e non será porque non se lle dixo cousas que necesitan e están á vista, pois moito anuncio. Anunciaran aí atrás 7 millóns nun estudio tal. Dese estudio nada sabemos, do mantemento do Porto de telo un pouquiño decente tampouco, dos vestuarios nada se sabe, da estrada a C305, eu xa non lle pido que asfalten, xa é moito pedir, pero polo menos que a limpen,
porque nós este ano tuvemos que asumir pois, prácticamente 30.000 euros do custe de limpala, que se non houbéramos limpado, estou seguro que aquí chegaría o señor portavoz do PP dicindo que a temos feita un asco, cando non nos corresponde. Pero bueno, usted entenda, señor Durán, que nós gastamos 30.000 euros nesto, según os seus precios, con estes 30.000 nos daría para un pabellón novo. Pero como os temos que meter nesto, non podemos metelos nese pabellón. Máis cousas. Insisto, eu xa nin siquiera lle pido que invistan neste Concello, xa simplemente con que asumiran as competencias que lle corresponden e que o Concello se tengan que facer cargo porque lle son impropias, xa non nos facía falta prácticamente inversión da Xunta, porque teríamos moitísimo máis creto nas partidas que nos permitiría facer moitas máis cousas. Pero mire, tamén lle vou dicir unha cousa, porque claro, usted falaba antes de se o Concello non pode asumir 90.000 na moción que antes debatimos. Mire, que este Concello vai asumir este ano ademais o anuncio, porque meus compañeros saben, estamos todos de acordo, así o acordamos, nós vamos a asumir este ano 90.000 euros o Concello da subida de Sogama. É dicir, que non vai a repercutir no bolsillo dos veciños. Pero usted, como sempre, di o que lle apetece e non di nunca a verdade. Bueno, usted e seus compañeros, que neso levan ustedes a mesma política. Como dicía antes... Vaya rematando, sí, señor. Gracias, señor alcalde. Vou apoiar a moción e, bueno, eu espero que a Xunta se acorde que este Concello existe e non se acorde só cando veñen aquí comer os pinchos en meeting, que ademais non só de palabras, sino que se poda ver reflexado no papel. Así que nesta primeira intervención nada máis. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do Só. Grazas. Si encarna un plan de obras. Non sei se coñeces o plan de obras e servicios da Diputación. Pois un plan de obras, algo que a Xunta de Galicia nos axude aos concellos, porque debería de ser así, ademais, a realizar obras no noso concello. Obras para os veciños e veciñas. Bueno, por favor, señora concelleira, por favor. Bueno, é parecido, porque sí, sin especificar. A Diputación, gobernada por socialistas e o Bloque Nacionalista Galego, ten un plan de obras e servicio onde nos adica unha parte que ademais, mire vostede, nos deixa unha parte para as obras, pero outra parte para obras e servicios e outra parte tamén para gasto corrente. Entonces, sí, nos podía habilitar a Xunta de Galicia unha partida aos concellos porque pagamos impostos todos os galegos e todas as galegas, vale, co cal podría habilitarnos unha partida para colaborar no arranxo de moitísimas melloras que necesita o noso concello, porque que aquí recibimos cartos do Estado e da Diputación e da Xunta de Galicia, que é para nós, para os concellos, a administración máis cercana, nunca a temos. É que nunca a temos, solamente a temos para que nos suban as cousas, para afogar aos concellos, co SAF, co Sogama, como xa falamos aquí en varios plenos, con todo isto. Entonces, sí, un plan de obras. Unhas obras que son necesarias en cada concello e que, ademais, que goberne para todos, porque aquí, sabes como fai o Partido Popular? Goberna para os seus solamente. Esa é a realidade. Esa é a realidade, porque aquí Noia, Porto do Son, xa se ve. E, en cambio, a Pobra, Boiro, Rianxo, que levan da Xunta de Galicia? É que sempre é o mismo e sempre acabamos falando do mismo. Entonces, bueno, se non lle gusta un plan de obras, si quered me di outro nombre, que a mí me dá igual, con tal de que a Xunta de Galicia nos dé algunha partida, me dá igual como lle chamen, mira ti, era o que menos me importaría. Nada, estamos totalmente a favor desta moción e fixemos esta emenda un pouco pois para eso, para seguir pedindo e sumándonos a todo o que xa peide o BNG na súa moción. Nada máis, perdón. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, nos vamos a apoiar a moción con escasas esperanzas de que nos fagan caso, a verdade. Decía o Concello de Vives, bueno, a contradecir, decía que non se acordan dese Concello, sí que se acordan perfectamente, saben quen goberna e saben o que teñen que facer, non? O Partido Popular é un partido antidemocrático, digo con todas as palabras. Non é democrático como reparten os fondos entre os concellos, e o fan con unha estrategia clara.
Non vou dicir que outros partidos non fagan algo semellante, pero, bueno, pois é lógico que políticas parecidas, pois, ao final, sempre haya certa discriminación a favor de uns e de outros. Pero que o Partido Popular é unha estrategia clara. O señor Feijóo, nun congreso do Partido Popular, vou dicir, cando existían moitos concellos gobernados por mareas, hai que ir a por eles, non se lle pode dar nin agua. A mí me ten dito algún cargo do Partido Popular, mira, vouche dar isto, pero por favor non o fagas público, que me chaman a atención. Fíxese hasta que extremos chegan. Son un partido completamente antidemocrático desde ese punto de vista. O plan de obras e servicios, evidentemente, só que tiña que ser un reparto xusto con uns criterios que levan acordados entre o Partido Popular, o BNG e o PSOE desde fai moitos anos, e son uns criterios para repartir uns cartos en función da población, da dispersión, do tamaño, pois, bueno, uns criterios claros. Non, vamos a repartirlo sempre, aparte, é que os trucos os coñecemos todos. Si xa sabemos que os alcaldes e alcaldes do PP teñen información previa das liñas que van a salir e xa teñen os proxectos preparados. E nós temos que estar sempre a ver como van a cambiar este ano unha liña de subvencións, porque tes un proxecto presentado e resulta que ahora a puntuación cambiou e xa non che vale. Os coñecemos perfectamente. Entonces, orzamentos, por suposto, deberían de incluir moitísimas actuacións, porque este Concello leva discriminado, pois 9, vamos para 10 anos, que leva completamente discriminado. E me vai a decirlo de sempre, que non saben negociar, non saben ir a pedir. Claro que sabemos ir a pedir, e vemos como tiran cos proxectos e que cho tiran á cara directamente. A mí me tiraron á cara o papel aquel de Isaac que lle firmara a Concello de Infraestructuras conforme iban a arranxar a estrada a continuación da circunvalación. Dixo, isto non vale para nada. Firmado por ela e un documento que conseguira o anterior alcalde. E así foi. Cambiou o color, agora non hai nada para vos. Xa o fixeron no goberno de Ramón Rego. Recordo, cando fixeron o reparto, sempre me acordei daquela cifra de contedores para os concellos do Barbanza. 80 para Ribeira, 90 para Boiro, 4 ou 5 para a Pobra. Os contedores de lixo. Unha discriminación absoluta. Pero que eu ainda vou máis alá. Xa tan siquera pido que nos deixen tranquilos e tranquilas. Porque nin eso fan, nos persiguen a todos os niveis. 83.000 euros de sancións de Aguas de Galicia no goberno de Isaac Maceiras, do Partido Popular, que nunca se pagaron, chegamos nós e temos que pagar todo. Hasta tivemos que pagar 5.000 euros dunha sanción por non informarlle de que xa corrixíramos o proxecto, o problema, na Rúa San Roque. E nos meten a nos 5.000 euros de sanción por non informar cando estaban informados. O que pasa é que nos dixeron, non, teníais que informar en el departamento adecuado. O sea, é algo realmente demencial o que fai o Partido Popular. Unha central negoción. O que propoñen, pois, tanto o PSOE como BNG na emenda e na súa moción, pois sí, vamos a apoialo, vamos a ver se realmente conseguimos, pois, facendo máis público que a xente, que podía seguir con tantos exemplos. Me estou acordando agora de Portos de Galicia que no 2017-18 había un movimento generalizado de todos os alcaldes e alcaldesas de Galicia porque era unha institución que non estaba funcionando en absoluto, e a solución foi chuvia de millóns para os poucos alcaldes do Partido Popular, que era o de Ribeira e o de Porto do Son, que se atrevían a levantar a voz contra Portos. A solución foi chuvia de millóns, 4 millóns de euros para Porto do Son, e a nos obligan a pagar a nave do Club de Remo, cando o Concello da Pobra tuvo naves ali para agardar. Bueno, é que os exemplos sobran de como funciona o Partido Popular. Son un cancro para o noso país, así o digo. Son un cancro para o desenvolvemento igualitario de todos os concellos deste país. Ogallá algún día cambien, por lo menos en ese aspecto. En todo caso, vamos a votar favorablemente a moción, e que algunha destas peticións, bueno, o do Porto, é que se delirante, outra vez delirante, porque cantas veces falaron do famoso estudio e que xa estaba contratado o estudio para saber se valía para algo ou non abrir as arcadas de ponte no inicio do Porto, e nin tan siquiera se atreven a publicar un, si non é tan difícil pagarlle a un estudio que non sexa moi serio e te fan o que queiras, te fan a carta, un que diga que non, por lo menos que fagan eso, pero que nin eso fan, non se presenta o maldito estudio dunha vez para que todos oivamos si pode valer para algo ou non esa actuación. Reclamada hasta o infinito, nunca se prestou atención. E así podemos seguir con moitísimos exemplos, por desgraza. Algúnha cousa que podan, por favor, facernos caso, e si pode ser o do plan de obras, que sexa por fin xusto o reparto dos fondos, pois benvido sexa. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro do PP. Bueno, yo permítame que antes de empezar a hablar de la moción le pida al presidente que, oiga, yo creo que no tenemos por qué tolerar faltas de respeto cuando estamos interviniendo, que se nos interrumpa continuamente, la falta de control de tiempos, que siempre es en perjuicio nuestro, y sobre todo yo, oiga, a mí que me llamen antidemocrático, creo que no
le pido que lo retire, porque yo creo que eso no es justificable. Si algo tenemos en este país desde hace 40 años es una democracia. Podemos discrepar, podemos tener opiniones diferentes, como las tenemos en muchas ocasiones y como en este mismo pleno, pero oiga, yo creo que no se debe tolerar nunca ni compartir faltas de respeto personales a nadie como las que yo he visto hoy en este pleno. Y entonces ustedes dirán si quieren rectificar, si quieren cambiar, si no, oiga, si ustedes siguen esa actitud, nosotros nos levantamos y nos vamos, porque oiga, si no podemos libremente expresar lo que queremos con educación, con respeto, tratando de controlar los tiempos, viendo que otros grupos se reparten los tiempos de forma exagerada, oiga, que yo nunca les he dicho a ustedes nada del tiempo, pero creo que las cosas no son así. Y creo que los primeros en dar ejemplo de la convivencia pública, independientemente de la discrepancia y la diferencia que podamos tener en las cosas, somos todos los que participamos de la vida política. Bueno, es que de verdad que estoy, bueno, utilizando una palabra que a lo mejor todo el mundo me entiende, alucinando, ¿eh? O sea, estoy controlando todos los tiempos y es que, claro, la percepción evidentemente es muy subjetiva, pero tan subjetiva me parece increíble. Le voy a decir una cosa, mire, aquí, cada turno lo controlo con el cronómetro. Digamos que el récord precisamente lo tiene el PP. Por muy poquito, porque casi le sigue el BNG. Pero los dos tiempos mayores fueron precisamente de un turno de cada una. Y desde luego le puedo decir que eso sí que lo respeto a lo máximo. Lo que pasa es que, bueno, queda muy bien y es muy demagógico decir así las cosas. Bueno, pues mire, ¿qué quiere que le diga? Pues adelante, piense lo que quiera, pero sí los animaría que compraran un cronómetro y se pusiesen ahí a medir también el tiempo de cada uno. Se lo agradecería incluso, ¿eh? No sé si terminó. No he empezado, pero no. Mire, hasta no le voy a contar ese minuto, 30 segundos que hizo, ¿eh? Pero sigo esperando que me contesten a las faltas de respeto y la falta de educación y a las acusaciones de antidemocrático, porque creo que eso no se debe tolerar. Perdón. Y menos quien debe tolerarlo es la presidencia. Bueno, bien, pues no sé. Si no, continuamos. O reparto dos fondos públicos do que fai o Partido Popular é antidemocrático. Eu non podo retirar eso porque é así. Na democracia que non o denunciamos e non vamos ás instancias que, bueno, porque non vamos a estar judicializando a vida política e seguramente non iríamos a ningún sitio, pero eso eu o coñezo de primeira man e o sufrín, e o estamos sufrindo no noso Concello continuamente, señor Durán, continuamente, e vostede ademais, sabes que lle digo? Que o sabe perfectamente. Bueno, de todas formas, pienso que isto ahora non é a discusión. Estamos na discusión. Retiro a palabra antidemocrática. Fa un reparto injusto e sin seguir uns criterios claros dos fondos e beneficiando os concellos gobernados polo Partido Popular. Bueno, pois... Perdón, yo no... Es que realmente eso non é ahora o que estamos realmente debatindo aquí. Si queredes, despois, ao final do pleno, pois podedes falar deste tipo de cousas, pero, vamos, penso que hai que continuar co pleno. Mire, no es hablar de este tipo de cosas, que creo que las cosas básicas a veces hay que hablarlas. Yo puedo entender que discrepen del reparto de los fondos, pero nunca compartiré, ni nunca, toleraré que realmente definan a mi partido como antidemocrático. Bueno, xa retirou a palabra antidemocrático. De acuerdo, no, de acuerdo. Bueno, vamos a continuar, por favor. Espero que se corrijan el resto de las cosas que realmente no tienen sentido y que la presidencia no las tolere. Bien, llegado... Si estamos en el mismo ejemplo, si al final le digo una cosa y están ustedes haciendo lo mismo. A ver, bueno, por favor, por favor. Pues vamos, mire, yo perdona, mira. Bueno, pois... Bueno, nada, insistir no obxectivo da moción, que me parece que é o importante. Evidentemente nós estamos a favor da emenda do PSOE. De feito, aquí na última parte da exposición de motivos xa decimos con toda claridade que somos conscientes de que faltan moitos servicios e infraestructuras que necesitamos a maiores do que nos pedimos, non? En todo caso, o obxectivo desta moción era tratar de concitar aquí acordo a respecto de apoio a estas peticións para os orzamentos da Xunta,
máis as que se poden engadir por parte da moción do PSOE, porque, insisto, non estamos pedindo nada descabellado, estamos pedindo cousas que son competencia única e exclusivamente da Xunta de Galiza, como, por exemplo, xa dixen antes, puxen 3 ou 4 exemplos, pero agora vou a citar 2 cousas, porque creo que, ademais, vai na piel das persoas, non? Vostedes poden entender que en esta comarca, con máis de 70.000 habitantes, non teñamos unha ambulancia medicalizada. Bueno, pois iso é unha competencia exclusiva da Xunta de Galiza e nós pedimos que se efectivice iso aquí, igual que o teñen outras comarcas, máis ou menos, en uns casos máis e en outros casos máis ou menos, da mesma entidade que esta comarca. Ou, por exemplo, que na Pobra do Caramiñal non podamos ter, porque efectivamente a Xunta non se decide unha escola infantil pública. Bueno, pois son peticións igual que as que citei antes, que creemos que son totalmente lóxicas, que vai sendo moita hora de que o Partido Popular da Xunta de Galiza sea efectivamente xusto no reparto dos cartos que pagamos tamén os cidadáns e as cidadas da Pobra do Caramiñal, e, polo tanto, que se nos contemple neses orzamentos donde, insisto, a parte das cuestións que xa deben ir, non vai absolutamente nada, máis nada. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Concelleiro de Facenda. Sí, gracias. Bueno, moi rápido, señor alcalde. Bueno, nada, eu simplemente comentar que vou votar a favor da moción e da emenda. Depois sí que me gustaría comentar unha cousa. Bueno, eu aquí podo ser duro no argumentario, nunca creo que lle faltei o respeto a nadie, pero a min si mo teñen faltado membros do Partido Popular en redes sociais, a min a miña nai. Eu chego aquí con toda a educación do mundo e mordo moitas veces a lengua. Entonces, bueno, está moi ben que usted pida, señor Durán, que aquí no pleno nos comportemos todos, pero en todos os ámbitos, non só aquí. Porque, bueno, as capturas de pantalla están aí. É verdad que cando cesaron? Bueno, pois cesaron cando eu tuve unha reunión co señor Evaristo para ofrecerme ciertas cousas e dixen, home, que se algo quería de min, o primeiro que tiñen que facer é parar ese tipo de cousas. É verdad que desde aquela, desde esa reunión, pararon. É verdad, eu supoño que algo lles dirían, que se queren acordar algo con alguén, o primeiro non insultalo. Eu entendo que lle dirían eso. Porque, bueno, xa non facía falta que o señor Evaristo ben yo dixera. Eu penso que xa tiña que salir de ustedes. Pero, bueno... Bueno, a ver, señor Concelleiro, remítase... Sí, xa que usted dido as faltas de respeto, eu digolle que eu sí que as teño sufrido pola vosa parte. Ustedes non pola miña e non a van a sufrir nunca. E nada máis. Xa que comentou eso, pois eu tamén comento. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Concellera do PSOE. Gracias. Bueno, eu creo que vostedes non queren debatir a moción porque, bueno, se non lles convén, exactamente. Xa non vou utilizar máis palabras. E non lles convén porque, bueno, é o voso partido o que pasa absolutamente do noso concello e do que non está interesado en mirar por os nosos veciños. Entonces eu creo que ben, non debate un pouco a moción por eso. Pero centrándonos na moción, que creo que é o importante deste punto e non de outras cousas, pois creo eso, nós facemos esta emenda ca a ilusión ao mellor de que chegue a algún lado e ojalá algo de tanto da moción presentada por o BNG ou da emenda, pois oxalá conseguiramos algo, non? Unha mellora da rede de saneamento no noso concello, bueno, en realidad en toda Galicia, creo que era importante que a Xunta apoiase aos concellos para, creo que é un servicio mínimo. Eu esta legislatura o vivo de unha maneira diferente porque ao levar obras estou máis cerca en ese aspecto das deficiencias que pode ter o noso concello por determinadas zonas e quizá, claro, o concello non pode asumir, ojalá podéramos asumir e chegar a todos os sitios. Entonces sí que necesitamos o apoio da Xunta de Galicia e non o necesito eu, Patricia Lojo, nin Lois, nin José Carlos, nin Loi, necesitan os veciños e as veciñas da Pobra, e aí é como creo que debería de estar, creo que debería de estar a Xunta de Galicia. Mellorar o centro de saúde? Pois si sabe canto invirteu o centro de saúde desde que eu son concelleira de Sanidade na Pobra do Caramiñal? 24.000 euros. Porque o centro de saúde
bueno, a dirección que leva a área sanitaria nosa, que nos corresponde, decide apostar a mesma cantidade que pode apostar, que aposte o Concello. Se o Concello pon 100.000, eles poñen 100.000. Se o Concello pon 50.000, eles poñen 50.000. E se aproveitan de que non podemos poñer moito máis e non nos fan ningunha aportación. Claro, porque é moi fácil decirlle ao Concello, non, aposta 200.000 euros para ter o centro de saúde adecuado a como deberíamos de ter para os nosos veciños e veciñas. Pois aí volve a suspender a Xunta de Galicia. Un plan de obras, xa o expliquei antes, para o que o necesitamos. E sí, un plan de obras, servicios, todo eso, como temos na Diputación, porque é moi necesario. E gracias a eso... Señora Concellera, vai a rematar. Sí, xa remato. E gracias a eso podemos facer moitísimas obras no noso Concello e se verán ao longo deste tempo. E a rehabilitación da Torre Bermúdez, porque, bueno, é algo que xa habíamos falado co Partido Popular, ca Xunta de Galicia, e, bueno, eu creo que o deben de contemplar nos orzamentos e levar a cabo e que non solamente queden palabras. Nada máis, porque xa vou a respetar o meu tempo. Vale, gracias. Teñen entre os dous 4 minutos agora no segundo turno. No, pero vos tendes tamén en cada turno, bueno, 5 minutos no primeiro, 4 minutos no segundo. Vale. Bueno, non se sole respetar, pero por ningunha das partes. Mira, pois vea, falastes antes 6 minutos 30 segundos. O sea... Bueno, vamos a seguir. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Moi brevemente, só quero incidir en dúas das actuacións que me parecen fundamentais. Unha delas é o chan industrial, que saquen dunha vez o proxecto que se aprobou no seu día, que o poñan en marcha e que se deixen de discriminar a este Concello por ese motivo, e que ao fin e ao cabo é un proxecto que leva tanto tempo facelo, que quen sabe quen estará aquí cando se remate, e que vai a beneficiar a toda a cidadanía e a toda a comarca. Por favor, que o saquen adiante e que se deixen de buscar excusas absurdas para non executalo. E despois, é unha pena que non estén aquí os veciños e veciñas da Ribeiriña, porque a Ribeiriña e o Conchido é a única zona da AC305 que non conta con beirarrúas. É única. Eu lle levei o proxecto de accesibilidade da Mercé a conselleira tamén, e tamén me dixo que é moi interesante, pero que non había fondos. O presentamos na Diputación. Ahora, ainda por encima, AXI nos di que non nos autoriza o permiso, que temos que modificar o proxecto, que non sei que non sei canto, cando aprobaron outro da Xunta para facer as bicicletas sin ningún problema. Son cousas que non acabo de entender moi ben. Hasta nos exixen que faga o proxecto un enxeñeiro de camiños, cousa que nunca exixiu nin a Diputación, que é o organismo que máis revisa os proxectos e que máis exixente se volve. Bueno, sempre poñendo a trancos, cando realmente unha competencia que debería ser da Xunta de Galicia, ou polo menos colaborar en dotar de beirarrúas e de que, ao fin e ao cabo, é seguridade para as persoas, sobre todo para os viandantes, e tamén para o tráfico. Eu, esas dúas cousas, pois, creo que son destacables, non? Porque hasta lembro unha reunión coa conselleira onde hasta un alcalde do PP yo dixo, e que de toda a C305, desde Ribeira hasta Padrón, é o único tramo que queda sin beirarrúas, non? E unha zona que está con unha población, pois, considerable, e con riscos con nenos, indo ao colexio, e indo para a Marquesiña, para esperar autobús e todo demais. Son as que nos gustaría destacar. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concellero portavoz do PP. Bueno, entenderán que vamos a votar en contra de la moción, lógicamente, ¿no? Nos sorprende incluso que, oye, distintos otros grupos la apoyen cuando, oye, tienen todo el derecho a presentar las suyas mismas en el Parlamento, pero bueno, parece... No digo el Partido Socialista, me refiero, no, tiene, oye, pero bueno. Pero bueno, sí que incluso votamos en contra porque incluso discrepamos de muchas de las cosas que ustedes manifiestan en la misma. Si no se hacen más cosas en la Puebla, probablemente es que tendrán ustedes también que ver por qué no se proponen y no se consiguen las cosas. Miren, la Consellería de Educación ha invertido este año 2,5 millones de euros en este municipio. La Consellería de Servicios Sociales ha invertido el año pasado y creo que el anterior 1,5 millones de euros en este municipio. Portos de Galicia invirtió 1,5 millones hace 2 años. Así que no nos hablen de que no hay inversiones. Quizás lo que no tienen ustedes es gestión.
Porque miren, lo último que nos decía el exalcalde, el polígono industrial, oiga, quien desarrolla el polígono industrial es SEPES. O sea, si quieren hacerlo ustedes por la vía pública. SEPES, o sea, Sesturi hace años que no desarrolla ningún polígono, y hace muchos años. No, pero hace muchos años que no desarrollan. Y usted y yo sabemos que SEPES, o sea, que gobiernan ustedes, mire, gobiernan ustedes en Madrid del organismo que depende de la ampliación del polígono, y la realidad es que llevan ustedes 9 años y medio, 4 años gobernando con el bloque, y no son capaces de sacar adelante aquello que es imprescindible en un municipio como el nuestro, que es el polígono industrial, pero la culpa es de los demás. Ustedes siempre, su falta de gestión y de capacidad la encubren en los demás, pero bueno, oiga, esto es lo que hay. Pero es lógico cuando su política industrial ya se basa en que, oye, las empresas que se vayan, no importa que se vayan de nuestro municipio, porque, oye, no tiene mayor importancia, como ocurrió hace 3 o 4 meses, dicho por ustedes mismos. Es curioso, nos habla aquí la portavoz de una de las propuestas del blog, de la portavoz del Partido Socialista, la mejora ahora es en la Torre de Junqueras. Oiga, ya le han dado 3 veces subvenciones para mejorar la Torre de Junqueira y ninguna de las 3 veces fueron capaces de hacerlas. Sí, de Bermúdez, perdón, tiene usted razón. Es que, oiga, le dieron subvenciones y ayudas para arreglar el camino de Pedriñés y tuvimos que devolverlo pagando intereses porque no fueron capaces de gastarlos. Es que, oiga, son ustedes especialistas en renunciar a obras del POS, ¿eh? Pero ya no los que nos contaban del COVID, es que también este año hemos renunciado a obras del POS. ¿No? Y eso pues no es culpa de nadie. La realidad es que en la Diputación, oiga, mire, cada año y cada mes se aprueban obras fuera de los convenios del POS para los municipios nominativas. Llevan ustedes gobernando la Diputación 9 años y yo no sé que hayan aprobado ninguna nominativa para ustedes, para este municipio que tanto necesitamos. Pero es que miren, nosotros hemos pedido incluso por escrito que nos presentaron los proyectos que presentaron ustedes, si presentaron alguno para los fondos Next Generation. No hemos conseguido ninguno porque probablemente no hemos pedido ninguno, o si lo hemos pedido no cumplía los requisitos. Pero oiga, el Ayuntamiento de Ribeira ha conseguido dinero para Next Generation y el de Boiro también. A lo mejor el problema es que ustedes no presentan cosas. Hablan ustedes de la guardería municipal. Oye, la Xunta ha sacado ayudas durante todos los años para la creación y la ampliación de las guarderías municipales. Sí, se ríe usted. Pero es que, oiga, los empresarios en el polígono, si quiere, volvemos a las faltas de respeto. Pero, oiga, no pasa nada. Nosotros tenemos que tolerarlas y consentirlas. No, perdón, es que es así. Nosotros tenemos que tolerarlas. Pero miren, en el polígono industrial los empresarios hicimos una. Es gratuita para todos los niños. Es que hoy los niños son gratis. Tienen la educación gratuita de 0 a 3 años. Si ustedes quieren más plazas, oiga, tendrán que presentarlas si quieren. Hacer un estudio demográfico, hacer lo que quieran, pero es que las ayudas están ahí. Igual que las ayudas para la mejora del polígono, que no se solicitaron. Es decir, que ustedes no solicitan las cosas y después la culpa es de los demás. Miren, el muelle comercial... Señor concelleiro, por favor. Ya van 4 minutos, vale, pero pues, bueno, mire, vaya acabo, rematando. Vaya rematando. Ya acabo, no se preocupe. Bueno, lo del centro de salud. Renuncian ustedes a un centro de salud nuevo y ahora la culpa es que, oiga, es que renuncian ustedes a 5 millones de un centro de salud nuevo porque no les gustaba la ubicación, en 9 años y medio no son capaces de tener una alternativa y ahora el problema es de que la Xunta no quiere invertir dinero. Bueno, miren, la realidad es la que es decir, oiga, ustedes mismos no son capaces de gestionar con esos gobiernos que dicen ustedes que son amigos los fondos, pero a otros ayuntamientos que aún no siendo de su color político consiguen dinero. Pues oye, no sé, a lo mejor la culpa no es toda de un sitio, sino que a lo mejor tienen que ustedes mirarse más su ombligo. Muchas gracias. Ten a palabra ahora a señora concelleira do BNG. Mire, señor Durán, é que o concepto que teñen vostedes da política e o que temos outros grupos políticos é radicalmente distinto. Sabe por qué? Porque vostede fala de que os concellos teñen que conseguir. O sea, temos que andar pedindo esmola por todas as portas cantas hai, a ver se hai alguén del Partido Popular que teña a ben darnos algo. Non se di que, non, algo, a ver se algo. Eso é o que din vostedes e o que nos decimos é que aquí viven en este concello 9.000 e pico de persoas que teñen os mismos dereitos que as 9.000 e pico que viven en Porto do Son. Ou que as 14.000 que viven en Noia, que están gobernadas polo Partido Popular. E nos orzamentos da Xunta non se reflexa eso. Porque aquí a equidade non depende do que consigan os gobernos distintos, de distinta cor. Aquí a equidade depende de ter un goberno, en este caso da Xunta de Galiza, que goberne para todo o país, porque
en todos os sitios, en todos os concellos, os cidadáns e as cidadás pagamos os mesmos impostos. Entón, vostede, cando fala de que nós non conseguimos nada, a que se refire? A que esa estrada que é de titularidade da Xunta de Galiza a temos que acabar limpando nós, como lle dixo antes o concelleiro de Facenda? Ou refírese, por exemplo, a que as competencias no porto comercial, estou falando da zona que interactúa co propio concello e que non vale ou que non está utilizada por portos. Teñamos competencia de portos, teñamos que limpala nós, por exemplo, o aparcamento. Teñamos que limpala nós, teñamos que pintala nós, teñamos que... Porque Portos de Galiza non... Ou está dicindo que nós temos que conseguir unha ambulancia medicalizada para non poñer en risco a nosa vida, cando é o goberno galego quen ten competencias exclusivas en sanidade e debe velar pola saúde dos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal, igual que vela polos de Porto do Son. É que, claro, a súa maneira de ver as cousas é moi diferente a que vemos os demais. En todo caso, o que nós estamos solicitando aquí, claro, porque dixo o Partido Popular, e remato, señor alcalde, empezou dicindo, entenderán que non podemos apoiar esa moción. Pois non o entendemos. Ustedes para que están aí sentados? Para defender o Partido Popular ou para defender os veciños da Pobra? Quen o votou a vostede nas eleccións municipais? Alfonso Rueda? Ou votaron nos veciños da Pobra para estar aí sentado onde está? Pois terá vostede que defender os veciños da Pobra e non a Alfonso Rueda, digo eu, cando corresponda, como é este o caso. Competencias propias da Xunta de Galiza que non desenvolve aquí. E remato, eu insisto, este concello leva anos sendo absolutamente desatendido, e vou utilizar unha palabra que agardo que non lle pareza mal, porque vostedes teñen unha piel moi fina, depende pa qué, leva anos sendo castigado polo Partido Popular e polo Goberno da Xunta de Galiza. Pois o que reclamábamos aquí era o apoio da Corporación Municipal para que precisamente algún dos investimentos que levamos décadas reclamando lle faga frente ao Goberno da Xunta. Pois ben, o Goberno da Xunta do Partido Popular e o señor Durán e os concelleiros do Partido Popular non queren que a Xunta faga estas cuestións que lle corresponden. Agora, iso sí, quere que o Concello compre a gas, A ver. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señora concelleira. Vamos a proceder logo á votación. Votos a favor da moción? Perdón, sí, primeiro votamos a emenda. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Queda aprobada a emenda por 7 votos a favor e 6 en contra. Ahora procedemos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Pois vamos co último punto da orde do día de hoxe, que é o punto 9, moción do Grupo Municipal do PP relativa á conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación de Violencia contra as Mulleres. Ten a palabra a señora concelleira do... Boas noites, señor alcalde. Pois encarna, ten a palabra. Ben, traemos esta moción aquí con motivo, como xa vostede dixo, que de a conmemoración do 25 de novembro como o día en que se recorda pois o que bueno, o día no que non me sale máis que celebración e desde logo non é unha celebración o 25 de novembro. Entonces é simplemente pois o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Se a traemos aquí coincidindo con este pleno ordinario de novembro, pois é simplemente para que todos nós reflexionemos, nos sensibilicemos contra toda esta lacra que supón a violencia contra a muller. De feito, neste ano, pois xa van alá, ainda non acabou, 42 mortas, 4 delas aquí en Galicia,
é unha, pois, aquí ao lado, non? Na parroquia de Palmeira. Entón, o que traemos este pleno, pois, é unha serie de puntos que vou a ler, se lles parece ben, para, como adopción de acordos. Pois, instar o Concello a mellorar a capacidade de detención temperá de todos os tipos de violencia contra as mulleres e os menores desde todos os recursos municipais e en coordinación coa Policía Municipal e os servicios sociais e sanitarios. Facilitar, na medida do posible, a formación do personal municipal e en especial daqueles que teñan atención ao público para detectar os posibles casos de violencia de xénero encuberta. Desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todas as formas de violencia de xénero, con especial incidencias dirixidas á poboación infantil e á adolescencia, en coordinación coa comunidade educativa. Promover, a través dos centros municipais para a mocedade, accións dirixidas a este colectivo para a promoción da igualdade e a prevención da violencia de xénero. Impulsar mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero en colaboración coa Xunta de Galicia e a Delegación do Goberno, como instrumentos para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. Instar tamén ao Goberno de España a renovar o Pacto do Estado contra a violencia de xénero que leva conselado desde o 2022, coa incorporación de medidas específicas contra a violencia vicaria e a violencia digital. Revisar os erros do sistema Biogen e a hora de valorar o risco das vítimas de violencia de xénero. Promulgar unha lei contra a trata de persoas comprometida neste Pacto de Estado. Instar tamén a Xunta de Galicia a poñer en marcha liñas formativas e de asesoramento a profesionais e familias para a prevención e detección de abusos a mulleres con discapacidade. Reforzar e ampliar os recursos e servicios e prestacións existentes a dispor das vítimas de violencia de xénero como a atención psicológica, asistencia xurídica, gratuita, as axudas directas periódicas, solucións habitacionais e axudas para a súa inserción laboral, co fin de que logren unha plena independencia. Poñer en marcha o Plan Integral de Actuación para a renovación e impulso dos CIN de Galicia co fin de impulsar a súa actividade, optimizar este recurso e adaptalo á evolución das dinámicas sociais e as necesidades de funcionamento, e fomentar a rede galega de entidades locais contra a violencia de xénero. Bueno, ben, estes son os acordos que se traen ao pleno para tomar aquí esa decisión. Penso que é un problema social importantísimo a violencia de xénero. Algo estamos facendo mal, estou convencida, e por eso pois apelo a todas as institucións locais, autonómicas xeral, porque non somos capaces de erradicalo. Vemos que día a día, sobre todo, incluso é increíble que a medida que pasan os días, aquelas persoas que se están convertindo en maltratadores rapaces, porque estamos falando pois de nenos, de esta última rapaza que foi xusto o día 21, creo que tiña 17 anos, o sea que ela 15, el 17, el tamén, bueno, pois tiña igual por eso, 17, o sea, quero dicir que xa non son maltratadores aquelas persoas que a mellor, pois non sei, que levan toda a vida xuntas e polo que sexa non se toleran ou non se aguantan. Entonces penso que deberíamos pois revisar todas estas líneas de actuación. Vale, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. O PSOE. Estamos nunha moción complicada. Eu creo que temos unha gran responsabilidade traendo este tipo de mocións falando da violencia de xénero. Entonces, como eu creo que temos unha gran responsabilidade como administración, creo que hai que traballar un pouco realmente a moción, a exposición tanto de motivos como, e sobre todo nesta moción, os acordos. Eu, a parte de instar ao Concello todos estes puntos, non vou intervir moito porque está a Concelleira de Igualdade, que creo que lle pertenece a ela. Pero eu estou de acordo no que acabas de decir, que algo estamos facendo mal. Temos unhas cifras terribles
é totalmente incompatibles coa democracia que nos toca vivir, que esconden vidas truncadas de moitísimas familias, dos seus fillos e das súas fillas. Entonces, eu creo que eso é temas moi serios e que debemos de analizar e de reflexionar o que estamos facendo mal ou onde podemos mellorar para que isto non pase, sobre todo conocendo, bueno, por todos os casos, non? Pero cando coñeces casos como desta semana que pasou de unha rapaza de 15 anos, é que eu teño unha filla de 15 anos e eu penso e de verdad que se me pon a pel de galiña, porque unha rapaza de 15 anos asesinada por a súa exparella por decirlle que a quería deixar por un rapaz de 17 anos. Como protexemos eso? Eu me pregunto como nai e non encontro unha boa resposta. Como podo protexer a miña filla de algo así? Quizá o mensaxe que estamos dando á mocidade é difícil, porque eu creo que, eu falaba antes de comenzar o pleno con a miña compañeira Rosana, eu creo que é moi difícil en mensaxes de reels que duran moi pouquiño tempo de desmantelar o que é a violencia de xénero. É moi difícil poñer que a xuventude, que a mocidade que poñan o foco nos mensaxes que necesitamos tempo. É imposible que tan siquiera falar en 2-3 minutos sobre este tipo de emocións, porque realmente necesitaríamos máis tempo. Entonces, creo que temos que traballar todos unidos e sentarnos seriamente a pensar que é onde podemos mellorar e chegar a puntos de acordo. Pero sí que é verdad que por eso creo que é moi importante cando se presenta unha moción de calquer tipo, non, pero máis desto, de ver en que se insta a cada administración. Eu creo que é moi importante e moi serio para que realmente podamos mellorar precisamente neste tema tan serio como é a violencia de xénero. E instando ao Concello a todo isto que se insta aquí, eu creo que non estamos aportando nada novo e eu o vexo así, e eu sinto, pero unha moción máis para, bueno, pues para presentar, porque estamos en novembro e creo que se merece outra cousa diferente. Moitas grazas. Ten a palabra ahora a señora concelleira do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, efectivamente, na exposición de motivos non pasa como na da Garda Civil, non? Aquí podemos concordar bastante máis, pero claro, cando, por exemplo, se empeza, como empezan vostedes, a propia exposición de motivos é que xa empezan con moi mal pé, non? Porque vostedes din o 25 de novembro celébrase o Día Internacional. Non se celebra nada. O día 25 de novembro non se... Non estaba presente, pero xa o dixen. Vale, pois correcto. En todo caso, eu quero insistir, o día 25 de novembro non se celebra nada, non? O día 25 de novembro o que viña facendo o feminismo tradicionalmente e hoxe xa é asumido pola inmensa maioría da sociedade é protestar e é reivindicar que as mulleres temos exactamente ou deberíamos ter exactamente os mesmos temos os mesmos dereitos que calquera outro cidadán do noso país e, polo tanto, hai que poñer medios para protexer, neste caso, a vida das mulleres, non? Entón, poderíamos estar de acordo coa exposición de motivos, máis ou menos con algún matiz, pero claro, é que logo hai algo que tamén temos que ter en conta, non? E é aquelo de, por sus hechos los conoceréis. Creo que decía a Biblia, non? Alguén o decía, non? Por sus hechos los conoceréis. E claro, a min pareceme moi ben que se traian aquí mocións do Partido Popular a instar a unha chea de cousas. Creo que no caso do Concello probablemente a Concelleira de Igualdade llo explique polo miúdo. Creo que non están vostedes acertando, incluso creo que descoñecen bastantes cousas, pero que no caso da Xunta de Galiza, por exemplo, claro, aquí fálase de poñer en marcha, de reforzar, de... Vale, e logo vemos uns orzamentos da Xunta de Galiza para o ano 2025 que non se corresponden nin con mellorar nin con reforzar absolutamente nada, non? E por sus hechos los conoceréis, efectivamente, cando falamos, por exemplo, de centros de información á muller, que o poñen vostedes aquí na súa moción,
para reforzar, din vostedes, e ampliar os recursos dos centros de información á muller, pois temos que saber que a propia Xunta de Galiza, aínda que os centros son de titularidade municipal, é a Xunta de Galiza quen delimita os requisitos que deben cumplir eses centros de información á muller e tamén é quen contribúe ao seu financiamento. Bueno, pois o financiamento para os CIN no noso país hai moitísimos concellos que ni siquiera o teñen, por exemplo, o noso, e hai comarcas enteiras que non o teñen, entón o financiamento para os CIN é absolutamente insuficiente. E xa por último, unha cousa é predicar, que é o que fan vostedes, e outra cousa é dar trigo, porque o tema é que en este momento temos unha preocupación enorme polo que a Xunta de Galiza está a facer cos centros que se denominan centros de crise de 24 horas de atención a vítimas de violencia machista. Bueno, pois aquí o que está pasando é que a Xunta, en vez de xestionalos desde o público, está precisamente entregando outra cousa máis, como tantas da Xunta de Galicia, está entregando esos centros de atención a vítimas de violencia machista ás empresas privadas, ás amigas do Partido Popular, a Eulen, a OHL, por citarlle as que acaban de dar. Ben, entón, nos poñen vostedes en unha dúda tremenda, Unha cousa é o que din aquí e outra cousa é o que fan. E para nós, sinceramente, son máis importantes os recursos que os discursos. Máis nada. Gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira de Igualdade. Ben, boas noites a todas e a todos. Non sabedes o difícil que me resulta ter que votar en contra desta moción cando estamos de acordo que a violencia machista representa un ataque ao dereito á vida e á liberdade e ao dereito de vivir en liberdade. E que quede moi claro que non é en contra da necesidade de traballar xuntos todas as administracións e todo o conxunto da sociedade todos os días do ano contra esta lacra que leva asesinado 1.287 mulleres desde 1 de enero de 2003, que é dende cando se leva a conta. Imos a votar en contra desta moción porque o que vostedes presentan en este escrito ou unha de dúas, ou ben descoñecen por completo o traballo que se fai dentro do Servizo de Igualdade ou teñen un total desinterés. Porque é tan sinxelo como botarlle unha ollada a este cartel para ver que a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional ven de celebrarse fai unha semana. Leva posta en marcha desde o ano 2022. É un instrumento, como vostedes din, é unha ferramenta que dende a Secretaría Xeral se puso en marcha para que os concellos nos coordináramos cos distintas administracións e pudésemos loitar contra a violencia de xénero. A parte das outras cousas que nos instan a facer, que dende o Concello, dende o Servizo de Igualdade, dende a Policía, dende os servizos sociais, dende outros axentes como os do ámbito educativo, asociativo do Concello, pois están a traballar, levan traballando moito tempo. Non é que non faga falta traballar máis ou darlle un xiro ou seguir insistindo, seguir aplicando políticas de igualdade. Evidentemente que algo facemos mal, que temos que seguir traballando en eso, pero non me parece xusto co traballo que se está facendo esta moción. A redacción destos puntos, os que instan ao Concello, no que levan traballando tanto tempo, non me parece xusta, e por iso vamos a votar en contra. A nosa Policía Local ten 2 axentes integradas no sistema de Bioxen. O sistema de seguimento integral nos casos de violencia de xénero do Ministerio do Interior, o que fai é coordinar a Garda Civil coa Policía Local para poder proteger as víctimas. No Servizo de Igualdade da Pobra do Caramiñal conta cunha asesora xurídica, un asistente de igualdade e unha psicóloga, e que están en constante coordinación cos servizos sociais, coa Policía Local e coa Garda Civil, aparte do sector educativo e todos os sectores e todas as persoas que decidan acudir a ese servizo. Non sei, podolle seguir enumerando todas as políticas que levamos a cabo dende o Servizo de Igualdade, puntos lilas, plans de igualdade, que vamos polo terceiro, obradoiros de autodefensa. Son múltiples esas accións que levamos desenvolvendo neste eito. É verdade que non son suficientes e que temos que seguir traballando por aí,
pero non me parece xusta a redacción desta moción, e ainda estando de acordo no máis importante, creemos que é xusto que se valore ese traballo que se fai e que vostedes tamén teñen a responsabilidade de habelo valorado na redacción da moción e lle podían haber dado unha volta, porque entendemos que os partidos políticos pois nos facilitan pois certas mocións, pero nós temos tamén un pouquiño a responsabilidade de aplicalas ao noso territorio e ver en que estamos fallando, en que non é analizalo un pouquiño máis en detenimento. Grazas. Moitas gracias, señora concelleira. Ten agora a palabra a señora concelleira do PP. Bueno, pensei que esta moción non iba a ter ningún problema para ser apoiada por todos os grupos políticos, pero vexo que non é así, que a veces se pensa máis en ideoloxías que no que pretendíamos falar desde logo en esta moción. Señora concelleira de Igualdade, de verdad que coñezo o traballo que se está facendo no Concello. Eu non si usted interpretou que a redacción destes puntos daba a entender que non se estaba facendo nada, non é esa a intención da moción. Eu penso que palabras como mellorar, facilitar, desenvolver non é decir que non se reconozca o traballo que se está facendo ahora mismo. O que pasa é que vamos a ter que acabar que todos ca RAE, co dicionario da RAE aquí, e ir milimétricamente vendo que palabras se van a utilizar para que non se sintan ofendidos. Desde logo que sí, que reconozco o traballo que fai a Consellería de Igualdade, e desde logo que sí, que coñezo o que se fai neste Concello. Simplemente o que pretendía con esta moción era, sí, pois que estamos en novembre, é verdad que decía a súa compañeira, e que o mellor sea unha moción recurrente. Non, simplemente o que pretendía que desde este pleno, desde esta corporación do Concello da Pobra do Caramiñal, se vira o noso apoio a todas esas persoas que o están pasando mal, as familias que están desestructuradas, e que a nosa concienciación, poquinho a poquinho, non sei, como se fan as cousas, poquinho a poquinho, pasiño a pasiño, pois podamos chegar algún día a que, evidentemente, non se celebre, porque penso que non hai nada que celebrar o 25 de novembro, pero sí a deixar de conmemorar, pois é mellor ese día. E por suposto que atentan contra o máis preciado, un dos dereitos máis preciados que temos, que é a vida. Por suposto que sí, pero tamén, como vostede, como concelleira de Igualdade, esa lacra que temos encima de determinadas mulleres, pois atenta tamén contra a igualdade, é un principio básico de igualdade. Desde logo que o que eu pretendía é eso, que desde o pleno da Corporación Municipal do Concello da Pobra se vira o apoio a todas esas mulleres. Por eso están incluídas as 3 administracións as que podemos recurrir para solicitar algún tipo de axuda en este camiño, a municipal, a autonómica e a central. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, moi brevemente para rematar, eu non vou a dubidar de que a intención era eso, chegar a un acordo, como xa temos chegado en outra ocasión. O ano pasado recordo que se votou, que votamos todos os grupos o mismo, pero como lle decía antes, eu creo que hai que facer algo diferente. Penso que non vale solamente traer unha moción, vale, porque é 25, porque é o día 25, porque é novembro. Eu creo que se pretendemos cambiar algo, hai que empezar cambiando por as nosas actitudes e exposicións e presentacións pois desde onde podemos e dende os nosos cargos, non? E quizá o que deberamos de haber feito, e tamén me incluyo, pois é sentarnos, e non, eu xa non presentei a moción tipo do PSOE, porque tamén hai, supoño que o BNG tamén ten unha, e seguramente nos Pobra tamén ten, porque xa presentaron outras ocasións, pero eu creo que se merecería traballala de outra maneira. Incluso máis alá, podíamos haber leído entre todos unha declaración institucional, facer algo pois diferente a unha moción tipo como todos os anos, para ir introducindo algún tipo de cambio. Como non o fixemos, eu pois quizá me arrepinto de non habelo feito, ou nós, ou como equipo, ou como corporación municipal, pois ao mellor é o que temos que pensar. E de verdade que creo que
temos unha gran responsabilidade presentando as mocións cando falamos deste tema, porque cada ano subimos en cifras, cada ano vamos a peor. Entonces creo que non vale solamente con instar e con nombrar as administracións en unha moción, bueno, pois como presentamos todos os anos, que hai que darlle un cambio, que temos que reflexionar e intentar cambiar esta forma de proceder, porque creo que non nos valeu casi que de nada, vendo os datos que temos. Polo cal, penso que, apelando a esa responsabilidade de que é moi importante o que se redacta, e a palabra que vostede dixo antes, a palabra é moi importante. As palabras que se utilizan para defender algo ou para debatir algo son moi importantes, porque as palabras nos dan esa liberdade de pensar, de defender, de decir, e hai que ter moito cuidado con elas e ver como as utilizamos. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Grazas, señor alcalde. Señora concelleira, vostede di que trouxo esta moción aquí para que se vira o apoio a todas as persoas que teñen estas amenazas en riba, e que viven unha situación moi complicada. A ver, o apoio non depende só de aprobar unha moción ou non. Estou segura que vostede, na súa vida particular, ten unhas actuacións determinadas precisamente na dirección de apoiar, na medida das súas posibilidades, de apoiar a persoas que teñen esta problemática, igual que nos pode pasar a nós, ou a Patricia, ou a Estefanía, ou a calquera persona, ou ao propio alcalde, a Xosé Lois, ou a calquera dos que estamos aquí. Entón, non depende só das mocións. Claro, e vostede empezou a intervención dicindo que pensaba que non iba a ter problema en que se aprobase esta moción, pero claro, dixo usted, está claro que se pensa nas ideoloxías. É que claro, señora concelleira, é que todo é ideoloxía. A súa tamén. A súa tamén. Vostedes non son hermanitas de la caridad, non son un ONG, teñen unha actuación política determinada que vai conforme a unha ideoloxía determinada. E outros temos outra. Claro que depende das ideoloxías, porque mire, antes puxenlle o exemplo. Non se pode decir en unha moción a veces cousas que se din e logo actuar dun xeito radicalmente distinto. E é unha ideoloxía, a súa en particular, a da dereita, a do Partido Popular, é a ideoloxía de privatizar os servicios públicos. A sanidade, o ensino, a política social e agora tamén os centros de crise de 24 horas de atención ás vítimas de violencia de xénero. A nosa, a do BNG, é unha ideoloxía totalmente, radicalmente distinta. Nos pensamos que hai servizos que nunca, baixo ningún concepto, se lle poden entregar ás mans privadas. Porque, mire, hai un lema que se canta moito a veces nas manifestacións, cando protestamos contra este tipo de cousas, que é o público é servizo, o privado beneficio. Quer dicir que as empresas OHL e Eulen que van a levar estes centros 24 horas, estes centros de crise 24 horas, van a obter un beneficio, porque son empresas, lícitamente, claro que teñen que obter un beneficio. De onde se vai a quitar ese beneficio? Ao mellor da atención que lle teñen que dar a esas mulleres. Por iso nos pensamos que determinados servizos non poden nunca darse á privada. Hai que facelo desde o público. E iso, señora Montemuiño, é ideoloxía. É ideoloxía. Non hai que poñer, non hai que minorar ou de menosprezar as ideoloxías. As ideoloxías son boas. Cada un ten a súa. A min a súa non me parece boa e a usted a miña non lle parece boa. Pois iso é, efectivamente, a democracia. Mais nada, señor alcalde. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira de Igualdade. Ben, pois para que podéramos estar de acordo tiñamos que labrar un pouquiño máis esta moción, que é un pouco que voto en falta, porque si é un tema moi importante e que nos afecta a todas e a todos, a nós, pois en moita maior medida. Porque vamos en contra da punta do iceberg, pero temos que traballar desde a base, entón temos que ir mirar moito máis alá. E eu voto moitas cousas en falta, moitas terminologías que son importantes, porque as palabras, como decía, son importantes, como decía antes vostede. A mí non me vai a facer falta un dicionario
para ler que insta o Concello a facilitar a formación do persoal municipal cando o persoal municipal ten acceso a formación continua e gratuita por distintas administracións. Non me fai falta un dicionario para ver que vostede pon que insta a desenvolver campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado, cando no Concello nos adherimos a todas as campañas de todas as administracións e incluso sacamos unha campaña propia que está presente en cuñas de radio, en cartéis, en material publicitario, que o que pretende é sacar á sociedade, a toda o completo, do seu papel, non só ás vítimas, por poñer o foco nas vítimas, sino tamén aos veciños, que ao mellor poden saber algo, a esas amistades que non, a veces pois pasamos por alto certas cousas. Vale, entón, aquí pon desenvolver campañas divulgativas e preventivas. Tamén no último punto pon instar ao Concello a impulsar as mesas locais e as levamos poñendo en práctica dentro do 2022. Entón, eu o que voto en falta desta moción non é o fondo, e non cuestiono que vostede tamén queira rematar coa lacra social que vivimos, as mulleres. Se non voto en falta traballala para poder apoiala, porque non se adapta á realidade que dentro do servizo de igualdade intentamos traballar cada día. No Servizo de Igualdade, os distintos asentes, volvo a reiteralo, os centros educativos, as asociacións, servizos sociais, Policía Local, Garda Civil, estamos todo o día todos os días intentando traballar e buscar a fórmula para poder acabar con todo isto. Coa punta do iceberg e traballando tamén dende a base. Con políticas de conciliación, con actividades, con campañas, con plans, con linguaxe non sexista, intentamos atallar todos os francos. Non funciona, é certo, hai moito máis que facer, pero xa lle digo, nun día como o 25 de novembro, en un tema tan importante como é a violencia machista, pois eu voto en falta pois un poquinho máis de traballo e de personalización na nosa situación real do noso Concello. Así que por iso vamos a votar en contra. Moitas grazas. Pois ten o turno de remate agora, Sí, conselleiro. brevemente, señor alcalde, porque sí que as ideoloxías sí que son importantes, ten razón a concelleira, a señora Pérez, pero tamén é importante, por iso cada un de nós, pois iso, dentro da nosa ideoloxía, tentamos traballar pois nun ben común, por iso estamos aquí sentados neste salón de plenos, porque consideramos que hai formas de facer as cousas e de leválas a cabo. Que o mellor pois a forma de facer as cousas non sexa igual, non quere decir que o mellor neste caso en concreto, cando estamos falando de erradicar a violencia de xénero, non seamos capaces de poñernos de acordo. É que de verdad que non me lo podo creer. Ni tampouco me podo creer que o mellor a utilización de unha serie de verbas, de palabras, en un párrafo determinado poda levar a unha persona, sobre todo vostede, señora concelleira de Igualdade, que está dice a decir que non vai apoiar algo que xa se está facendo. Pois se xa se está facendo, pois tampouco non entendo porque non pode apoialo. En fin, bueno, vamos a deixalo así. É triste que hasta nun caso como este, desde logo, non seamos capaces de poñernos de acordo neste Concello. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas. Vamos entón a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois a moción queda rexeitada por 6 votos a favor e 7 en contra. Vale, mira, antes de rematar, hai aquí unhas preguntas que formula o PP, pero antes de proceder a leelas, sí que quero aclarar un punto relativo á lectura das emendas. Estuvemos consultando aquí, estuvo o secretario consultando, e no RON establece precisamente que a forma de proceder é que fixemos. O sea, se lee a moción e despois a emenda. O digo porque non sei se fixo, se anteriormente sempre se fixo así, pois entonces se estuvo facendo mal. Tendes o RON á vosa disposición. E agora vamos entón a proceder a ler as preguntas que fai que solicita. Sí.
perdón, penso que xa se me oía, non? Pero bueno. Pero entón, no caso de que falamos de lectura ou falamos de votación? Porque o que se pretendía ao principio era votar, perdón, señor alcalde, que me exprese e despois me contesta. O que se pretendía ao principio era votar a emenda antes do debate. Con lo cual, si se presenta a miña moción unha emenda antes de debatila, esa emenda se apoia porque hai os que están desgobernando sodes máis que os que estamos na oposición, queda a moción en blanco. Mira, eso se queredes, vos lo explico polo miúdo, de feito xa teño un borrador de informe feito sobre a materia. E vemos máis claro. Básicamente, aquí estamos, digamos, mezclando varios conceptos. Hai como, por unha parte, o que se chama proposición, que cando traes unha proposta que se debate previamente nunha comisión informativa e que pues, ten contido relativo as competencias propias municipais, entón levase na parte do debate, non na parte de control do goberno. Por outro lado, son as mocións, están as mocións que son as que se presentan directamente ante o pleno e se vota a urxencia, e logo tamén están esas mocións políticas que ven que se darían na parte do control do goberno. E logo tamén estarían os rogos, non? Que hai algunhas mocións que se presentan ou algunhas proposicións que se presentan ao pleno como se fosen rogos e que poderían ser concebidas como outra forma. Entón, digamos que hai tres figuras que se están a mezclar porque, bueno, é certo que moitos concellos regularmente se denominan como mocións. A partir de aí, dependendo se teñen unha naturaleza ou outra, atendendo ao que son, é o que sí que poden ter unha emenda ou non. Explícome. Se unha proposta, unha proposición que entra non na parte de control do goberno, senón na parte da propia do dispositiva do pleno, sí que podría estar sometida a unha emenda. Efectivamente, se vota ao final a emenda, pero sí que se debate. Pero, por outro lado, se unha moción e se considera como unha moción como tal, como é como un tema dunha proposición, un tema xa máis político, pois eso non sería cuestión de ni siquiera de sometelo a unha emenda, porque é certo que o que propón o órgano político que determina, o sea, o grupo político que determina que quere mostrar a súa vontade dese xeito. Os outros queren mostrar a súa vontade de outro xeito, deberían de achegalo de outra forma, por unha moción diferente e non por medio dunha emenda. Non sei se me expliquei, pero podo explicalo polo miúdo, por escrito, porque tampouco creo que agora sexa o momento para darvos o tema. Isto foi un pouco que nos levou a engano a todos, incluso a min a hora de explicárvolo, porque depende da naturaleza do que estemos a facer. Non sei se me expliquei, máis ou menos. Vale. En todo caso, pido disculpa porque non nos entendemos ben, pero hai como tres cousas diferentes. Bueno, pues vamos a pasar ahora entonces a repostar as preguntas que pasou hoxe por escrito o PP. Vou a ler o texto ante as inquietudes que nos foron comunicadas por varios pais e nais de alumnos do Colexio Fernández Varela sobre as manifestacións realizadas polo equipo de goberno da intención de proceder ao peche do mesmo como centro educativo e traslado ao CEP plurilingüe Salustiano Reieiras, queremos saber motivo da intención deste peche e traslado, data do peche e traslado, xestións realizadas ca Consellería de Educación, xestións realizadas co equipo docente e xestións realizadas cos pais e nais do alumnado. Vou a pasar a palabra á concelleira de Educación, porque, é ela que está en máis disposición de poder contestar estas preguntas. Así que, concelleira de Educación, ten a palabra. Boa noite, non sei o tempo que teño, pero agardo pois que sea aquí, porque penso non moito, agardo, porque penso que é un órgano importante onde temos que dar información e debatir sobre este tema. Si é certo que é un tema, o tema da situación do Fernández Varela, tanto do edificio como da comunidade educativa, que é un tema que neste momento é actual, e despois vos vou explicar por qué, pero si é un tema que xa ven de moito atrás, porque eu xa me atopei con el cando estaba na oposición como concelleira do BNG, cando formei parte dun goberno e non tiña as competencias o que era en educación, e agora neste momento
momento cando despois dun ano donde este tema foi falado, si é certo, de maneira informal con todas as partes o que forma a comunidade educativa, pois é un momento onde o goberno está, digamos que no posicionamento de que toma unha decisión. Vou empezar pola parte final un pouco para explicarvos de maneira máis obxectiva como foi todo este proceso. Pois, como ben dicen, despois de un ano de estar falando de maneira informal con toda a comunidade educativa, solicitamos este goberno, e eu solicito unha reunión ca Xefatura Territorial da Consellería de Educación, porque quen ten as competencias que atinsen o tema dos centros, que tamén hai que recordar que a competencia que temos nós con respecto aos centros que é o mantemento. Esa reunión se produce, creo que o 5 de novembro, foi a primeiros de novembro. Podo decir, bueno, pois contradecindo un pouco a situación que se deu aquí, que foi unha reunión moi cordial, dun tema tan importante que atinse algo como pode ser o tema educativo. Foi unha reunión moi cordial, foi unha reunión moi productiva, despois vos explico por qué, e foi unha reunión donde, digamos que amosamos moitos puntos de vista, sobre todo na análisis da situación dos centros educativos do noso concello, que éramos coincidentes. Hubo unha primeira parte desa reunión donde falamos, eu concretamente, das necesidades que sempre, digo, atinse as nosas responsabilidades de mantemento dos diferentes centros do noso concello, 3 centros, digamos que dun tamaño, 2 que son de primaria e un de infantil, pois xa dun tamaño importante, e despois unha segunda parte donde analizamos se había, porque eu preguntelle se concretamente había algunha planificación por parte da Consellería en relación aos centros do noso concello, e a partir de aí foi xa cando empezamos a analizar un pouco que era a situación. Coincidimos de que hai unha baixada importante do que a matrícula, e isto non vou explicar os motivos porque creo que todos os coñecemos, e en base a eso pois había varias posibilidades. Unha era, digamos que, unificar todo o alumnado nun centro, e outro era outras situacións. Nós, en ese momento, bueno, decimos que nós pois non valorábamos, nese momento non valorábamos que poder existir a unificación nun solo centro, porque si nos pensábamos que había centros con características diferenciadas. Unha era o Pilar Maestú e as unitarias, que digamos que tanto a nivel pedagóxico pois teñen un sistema distinto, falamos de aulas mixtas e non me vou a meter no plano educativo porque non nos corresponde a nós, e outro sí que era polo tema onde están situados, que era a vertebración territorial, que eran pois centros pois rurais, que incluso nos podían axudar como servicios a fixar poboación no entorno rural, que nós eso nunca barallamos, pero que sí se barallara por toda a comunidade educativa, non só por nós, e había o debate da situación do Fernández Varela, porque si é certo que o Fernández Varela e os Salustianos Regueiras neste momento son os centros urbanos públicos de educación que hai no noso concello. A partir de aí foi cando, bueno, Indalecio, creo que Indalecio, que é o xefe territorial, bueno, pois empezamos a falar da situación, dixo que cabía a posibilidade e, bueno, dicindo, si cabe a posibilidade, pois como se produciría, e nós, en todo caso, como goberno municipal, pois valoraríamos esa posibilidade sempre cando houbera unha contraprestación, non houbera unha reducción, pois, por exemplo, do que pode ser profesorado, que ten que ver co nivel xa educativo, pero eu postos a pedir aí, pois pedín algo que a nos preocupa moito, como era a instalación eléctrica de Cadreche. Lle dicen que para eso o centro, por exemplo, Banda Seca, ten necesidade de seguir renovando o tema de todas as ventanas. Pedín tamén que no caso de que se producira, porque non temos que obviar que no complexo educativo dos Salustianos Regueiras hai un colexio pechado, que nese caso ese colexio tería que ser adaptado aos nenos de infantil, porque nese momento me acompañaba alguén, bueno, pois que controla bastante do que é mantemento, e decía que, por exemplo, os baños non estaban adaptados. A maiores lle dicen que sería importante, no caso de que se unificaran estes dous centros, que no propio centro, que pode ser o Salustiano, na zona que creo que foi vivenda do Conserxe, pois aí crear o que era un comedor escolar importante, ou tamén zona madruga. E, bueno, a maiores por pedir que, por que non, no ese complexo non se podía facer unha gardería, que nós non decimos municipal, senón que decimos pública, porque si é certo que as garderías, bueno, as municipais están tendo bastante debate naquela administración que ten competencia, que é o Consorcio de Benestar, que pretende outra consellería, que é de Política Social. Nese momento, o xefe territorial Indalecio di que, por suposto, de producirse a propia consellería podería cometer todo o que estábamos tratando,
Incluso vos podo decir que con satisfacción salimos dali xa co tema de poñer en marcha o que era toda a instalación eléctrica do Pilar Maestú, de Cadreche. E, claro, non eu manifestei que eu tiña, personalmente tiña dúbidas, pois, por exemplo, no plano educativo, tiña dúbidas tamén de como se facía o proceso e tamén lle dixen pois de que ámbito, digamos que temporal, estábamos falando. El me dixo que si había acordo nas administracións que temos competencia, se había acordo e unha vez que se producira a escoita da comunidade educativa, pois que estábamos falando do próximo curso, do vindeiro curso. E que o proceso, e isto mo transmite así, pois que sería normal que nós faláramos cas AMPAs, cos representantes dos pais, faláramos cas directivas e que unha vez feito pois ese proceso, pois xa se factura territorial mantería no propio Concello unha reunión xa conxunta, sobre todo para pois ir transmitindo información e aclarar dúdas. Eu salgo dali, yo transmito ao goberno e digo, mirade, é que isto coincidimos en cantidad de cuestións, foi o que tratamos e a partir de aí pois o proceso sería eso. Nese momento o goberno toma unha decisión porque ve viable, hai unha decisión primaria que a viabilidade deste feito non tanto cos usos e eu concretamente pois me poño a realizar o proceso. Estamos falando de que eu vou a reunión da Xefatura o día 5 e o día 11 eu co primeiro que me reúno ca dirección do Fernández Varela, porque xa vos digo que de maneira informal este tema xa se tratara e eu sempre dixen que o compromiso que tiñamos por parte deste goberno e que cando tomáramos unha decisión seríamos primeiros que yo transmitiríamos. Teño unha primeira reunión con ela, ca directora. A directora me transmite nesa reunión que entende todos os argumentos por parte do que é do Concello, pero, pois que amosa a dúbida de que vai ser pois en cuestión a nivel profesorado. Eu lle digo que a ignoro, que en todo caso é algo que ten que falar co claustro e que ten que falar incluso con quen ten competencias, que nese momento era a Consellería, que non tiñamos competencias, pero que non la transmitira. Salo dai, manteño ese mesmo día unha reunión ca dirección do Salustiano Reieiras. A dirección do Salustiano Reieiras pois me manifesta e me informa do que eles consideran, incluso as ventaxas que podía supoñer o traslado do alumnado de infantil para o colexio pequeno, que chamemos de así, do que é do Salustiano Reieiras, que incluso beneficio a nivel de que poderían optar pois a clases de música, porque, por exemplo, os profes de música e de gimnasia pois teñen horas que podían dedicar a eso, e incluso que subindo a categoría do que é o propio centro, porque xa non sería un centro solo de primaria, sino que sería un centro pois tamén de infantil, pois podería optar a máis recursos e incluso a máis profesorado. Creo que me estou olvidando algo, pero despois se me olvido algo porque estou intentando o que resumir. Si é certo que tamén lle preguntei ao xefe territorial si dado o caso o que se podía producir é un simple traslado, que quer decir, pois que nese complexo houbera, digamos que o edificio grande cunha dirección e que houbera no edificio pequeno pois o que fora infantil con outra dirección. El comentou que, que sí, pero que era o proceso máis fácil, pero despois a propia evolución incluso do centro que era máis complexa e que en todo caso, pois aí había que escoitar o que era o propio profesorado. Nesta reunión co director de Banda Seca me amosa o que son as instalacións, me amosa o colexio pequeno e vos podo decir que nese momento cumple todas as necesidades que ten a comunidade educativa do Fernández Varela, porque hai 8 aulas, quero que recordar, dun tamaño considerable. Estamos falando dunha matrícula de 51 alumnos que neste momento están en 3 aulas mixtas por edades. Aparte deso, hai espacio para aula de informática, hai espacio para o que consideraran, e a maiores hai un gimnasio e incluso con acceso diferente ao que pode ser un patio. O día seguinte me reúno ca AMPA do Fernández Varela. AMPA do Fernández Varela acuden 2 personas e despois outra reunión 4. AMPA do Fernández Varela manifesta, unha vez que lle manifesto, lle conto a postura e a información que nese momento tiña desa primeira reunión ca Xefatura Territorial, pois, me comentan que a eles é algo que está aí, é algo que levan falando moito tempo, xa incluso entre os propios pais, e incluso na propia AMPA numéricamente, pois son 5 membros, había 2 totalmente a favor, había 2 que non se manifestaban, que
por momentos a favor e en contra, pero que había unha persona que era, bueno, contraria ao que era o cambio dos rapaces de infantil para o colexio de primaria. Eu nese momento lle digo que pola nosa banda nós temos unha decisión, cando menos tomada, pensamos e coincidimos que é beneficioso a moitos niveis o que é este traslado e que nese momento, mellor o que non tiñamos tan claro nós era o tema dos usos, porque somos un cuadripartito, cada un pode pensar despois de moito tempo a que poderíamos dedicar as instalacións do que é do Fernández Varela, pero que en todo caso, como podía haber dúbidas, que nós lle propoñíamos manter unha reunión as dúas direccións, as dúas AMPAs e nós, o Concello, e a posteriori, porque eso se había falado eu concretamente proposto co director de Banda Seca, ter unha xornada de portas abertas para que todos os pais, e neste caso principalmente os pais de infantil, pois puderan ver como estaban as instalacións do que é o colexio pequeno de Banda Seca e, bueno, lle comunicamos o que así nos transmite o xefe territorial, donde ese colexio sería totalmente adaptado, que xa vos digo, o necesario sería o que son a adaptación dos baños. Nese momento, a AMPA do Fernández Varela comenta que prefiren esperar, prefiren agardar a ter esa reunión que se fatura territorial e que despois, a partir de aí, pois xa se reunieran as direccións, falaría, as AMPAs e, bueno, pois se tomaría algún tipo de decisión. Ese mismo día me reúno ca o que é a AMPA de Banda Seca. Bueno, a AMPA de Banda Seca, toda a AMPA o ve positivo, e o ve positivo pois por este xa remato os motivos que valoramos tanto, nós como goberno e que coincidimos totalmente con eles, non? Vamos a ver. Os motivos, basicamente, vamos a resumilos moito, poden ser 4 motivos. O primeiro motivo é unha baixada de matrícula importante. Cada vez son menos nenos, digamos, os que hai matriculado, pois neste caso, que é no colexio Fernández Varela, e cunha baixada, se vamos para atrás, pois nun anos importante, en porcentaxe importante, que iso incluso algúns pais valoran que foi o que levou a decisión non consensuada entre o claustro e tamén as AMPAs do que son crear este ano, que son as aulas mixtas. Os motivos, un foi ese, un motivo totalmente obxectivo, que a baixada de matrícula e encontrarnos con un centro con capacidade para máis de 500 alumnos, que neste momento estaban 220, e xa vos digo, non é coller 3 aulas e metelas no colexio Salustiano Regueira, senón que ocupen, eles especialmente, un centro só para eles. Hai un segundo motivo que ten que ver co que é o proxecto pedagóxico, co que é toda a parte didáctica, e me vou a meter aquí solo no que atinse as competencias do Concello, porque está claro que nós apoiamos de maneira unánime todos os proxectos didácticos e a práctica pedagóxica que levan todos os claustros de todos os centros do noso Concello. Pero si hai, bueno, como podedes saber, supoño que o saberedes, que o Fernández Varela está moi centrado, todos os programas que está presentando a Consellería, está moi centrado que é a parte do patio, porque para eles lles sirve pois un pouco para transmitir esa educación de respeto pois cara ao medio ambiente e sustentabilidade. E casi todos os programas están indo para aí. A mí me levan, dende que entrei no goberno un ano, dicindo que hai que picar o patio. Que hai que picar o patio está cemento e que hai que picar. Fomos técnicos do Concello e incluso unha empresa externa e dicimos é que non há obxecto picar, romper todo este patio de cemento, para que? Porque en realidad incluso a propia calidade do chan non podería servir. Entón, eu incluso lle decía que ao mellor tedes un proxecto educativo fantástico, pero non estades na ubicación correcta. E moito máis cando temos un colexio como Salustiano Regueiras, donde ten unha parte, digamos, exterior, bueno, pois moi ben dotada e que cumpliría incluso ese aspecto, pois o que é máis didáctico. Un tercer motivo, tema de conciliación. Pensamos que é importante, e aquí falo de conciliación a nivel municipal. Sabedes que nós temos programa de conciliación a través da Consellería de Igualdade nos 2 colexios. No Fernández Varela houve problemas concretos incluso de cando veñen buscar ao neno, as profesoras me quedo hasta ahora, non me podo quedar. Eso se resolveu con personal propio do que personal contratado polo tema do Concello, xa ese plano estamos falando das nosas competencias, pero tamén polo tema de conciliación a respecto dos pais. Son moitos pais que nos din que teñen nenos nos 2 colexios que é super complexo
vou buscar a outro, teño que recoller a un, teño que recoller a outro, e se están dando situacións incluso de pais que están matriculando a seus rapaces en colexios da nosa contorna de outros municipios porque no mismo centro poden ter o que é infantil e primaria. E xa remato, porque non sei se me estou pasando de tempo, que outro motivo, pero bueno, unha vez que falamos, creo que é importante que cando menos se manexe información, e outro motivo que para nós é importante, nós creemos que neste Concello hai unhas carencias de servicios, nós temos carencias pois de ter instalacións dedicadas a, que neste caso, inda que se vos digo que hai debate no tema do goberno sobre o uso que lle poderíamos dar, neste caso falamos o edificio Fernández Varela, pois eu casi resumiría ou estamos no punto que para nós hai dous usos que son fundamentais. Un ten que ver ca sanidade, que é a ubicación do centro de saúde, e outro ten que ver co que é a educación, que é a necesidade de ter unha gardería pública. Nós, máis ou menos, neste momento estamos falando entre nós, casi son donde mostramos, cando menos o goberno, o tema dos usos, o maior acordo, pero si tamén é certo que neste momento, e no momento que a administración competente tome a súa decisión, pois está claro que nós temos que falar cas consellerías que teñen competencia para ter un centro de saúde no que é no edificio do Fernández Varela e ter unha gardería no edificio Fernández Varela, ou donde está neste momento ubicado o centro de saúde, que aí fora unha gardería o que é pública. Creo que, bueno, vos lo estou resumindo de maneira máis que pensamos que é un momento importante. Nós, me olvidei unha reunión bastante, bueno, que crea un impasse. Vos faléis das reunións que tuvemos nós como goberno e convocamos, pero aos 2 días, digamos que o un día, creo, non me acordo ben, de manter a reunión co que é a dirección e AMPA do Fernández Varela, temos unha solicitude do claustro, de todo o claustro do Fernández Varela, de que quer ter unha reunión co goberno. Esa reunión se ten co goberno, co que é a AMPA e a dirección, e eu creo que nesa reunión salimos máis convencidos de que cando menos nosa decisión pois podía ser, digamos que cando menos firme e defendible, porque os únicos argumentos que escoitamos por parte dunha nai concreto, e pensamos que se confundeu porque nos falaba da accesibilidade e pensamos que se refería á mobilidade, para ela era o argumento que era o problema, e por parte do profesorado o que se manifestou foi, bueno, de que se o proxecto educativo ao mellor non se podía realizar noutro colexio, e que, cando menos, que iba a ser das profesoras, porque ao mellor non todas as profesoras pois querían pertenecer a un claustro máis grande. Nós, cando salimos desa reunión, non foi unha reunión, bueno, donde hubo acordo. Cando salimos desa reunión, chamamos, estaba José Carlos, o alcalde diante, chamamos ao xefe territorial para manifestarlle como se estaban producindo as reunións e que considerábamos que era importante pois manter xa esa reunión ca xefatura territorial para, bueno, pois sentarnos todos para o intercambio de información e de decisións. Mandamos, el nos di que sí, que para ele é importante, un tema importante, incluso nos dixo que é prioritario, non? Creo que sí, era un tema importante e prioritario, porque estamos falando de educación e estamos falando de plazos, e que de maneira formal lle enviáramos pois un correo solicitando esa reunión. Se lle enviou un correo, nós lle propuxemos, daquela dixemos, mira, o lóxico é que poña vostede as datas, porque ao mellor ten maiores ocupacións que nos dixo que non, que era prioritario, que lle ofreceramos datas, falamos do 5 e do 11 deste mes, no de decembro, e estamos un pouco á espera de que a xefatura pois poña esa reunión xa conxunta das direccións, das AMPAs, do Concello e da propia xefatura. Non sei se me quedou algo por contestar do que preguntades. Creo que o resumín da maior maneira posible, cando menos e estruturada, e a partir de aí, bueno, pois estamos abertos a toda a transmisión de información que necesitades. Vale. Si decirvos que, perdón, que a AMPA do propio Fernández Varela que neste momento decide, bueno, pois pospoñer esa xornada de portas abertas, pospoñer esas reunións das dúas direccións e das AMPAs para esperar ao que é a reunión da xefatura territorial. Bueno, nada, pois despois desta explicación tan extensa, eu creo que quedou xa todo moi claro, polo menos a nosa postura, pois vamos a dar por rematado este pleno. Que? No, pero bueno. ¿Tienes otra? Vale. Sí, pues dila, sí. Yo, relativa a la visita que hizo el presidente de la Diputación, me gustaría, bueno, agradeceros la invitación, pero también lo que me gustaría saber es
que visitas fuisteis a hacer posteriormente, onde fuisteis, me supongo que ibais a algún lado, ¿no? Dijisteis que ibais a algún lado, no sé decirlo. ¿Y qué solicitudes o peticiones le habéis hecho? Si le habéis hecho alguna, claro. Tú, bueno, pues... Vale, no, vale, pues nada, se contesta, sí, se contesta por escrito. Vale, pues nada, damos por rematada este pleno. Muchas gracias a todos por la asistencia. Nada más. Ya no, hombre, si no se acuerdan de lo que hablaron hace 10 días. No, hombre, no, pero ya no pasa nada.